teoría xa está. Vale, vou, que iba a facer? Ah, mirar o enlace. Mira o enlace e despois abrir o chat, senón Buf, non. esta foto. Funciona. Acceder al enlace, debería, sí. Abrir la aplicación. Quita, coño. Sí, sí que vai. Vale, perfecto. Vale. Así cobras así, vais a che cansar moitísimo. Tes que así, un pouco, e ahora Vale. adaptas un clic solo. Un clic. Un clic solo. Aí, Din 2, aí está. aí. Porque é que se non vais a che cansar así, vas moito máis cómodo. Vale, dame un momentito. Twitch. Vou baixar un pouco o brillo, porque se non vou quedar sin batería. Está guapa esa moto. Xa. A verdade que sí. Epa, que tal Iria? Que tal Lucas? A ver. Teño chat. Pero... Ah, hola! Que opinades da magnífica foto da historia? Buf. Fotón, A determinada empresa de coches de alquiler gallega, encantaría a foto. O sea, no, ¿sabes? Encantaría a foto porque iba a cobrar a mi hijo. Mi madre, vaya presupuesto iba a pasar. El dúo de la muerte. Feliz domingo a Davis e Merce. Feliz domingo a todos. Feliz domingo. Donde recomendadenos sitios en Vigo Pero contade que un domingo. domingo? Sí. Para dar un paseo e... non sei. No, bueno, nosa misión é necesito subir fotos a Instagram. Esta é verdad. Entonces, tesme que sacar fotos. Pero conte de onde vimos. Cantos gritos lle... Encuesta, chat. Cantos gritos lle terei que pegar a Davis para que saque unha foto decente? Hai unha persona no chat que fijo mínimo tenche que berrar 8 veces. Mira as palomas, mira as palomas, mira as palomas. Parece a ti esa. Ti sabes facer a paloma? No. Tampouco, o sea, non gasto o meu tempo en intentar imitar animales, non? Eu sí. 200 mínimo, mínimo 3. Xa cho dixo eu, pon que iría 8, eu enfadome xa desisto. Bueno. Como que bueno? Es que xarase Iria que lle teño feito 1000 millóns de fotos. Claro, pero si das 1000 millóns de fotos a Pablo Rapaz só podes coller 3 e fichaste 10.000, Bueno. o baremo moi baixo das fotos útiles. Non, porque eu fago ráfagas e tiro para diante fotos. E xa No, que fai Rafa? Bueno, unha vez pediñe unha foto. Sabes que diste? Bueno, sacache 5, vale, para que podes escoller 300 fotos. Por culo teleinco te falta calle. Ai, non, corto directo, anda, que non che soporto. Nin 3. Meu irmán sacoume as da boda 5 fotos e as 5 valeron. Quen dixo eso? Iria. Tanche exponiendo públicamente. Xa son Ya fillos de están puta. las luces. Esas son as luces da Navidad. Non, non poden ser esas. Mira que cutrada. Eso non poden ser as luces de Navidad. Que son as luces do San Froilán, non, que isto non é lujo. Hostia, Esas luces son de Navidad. que? Eu Sí, teño coño, dudas. pero ten que haber máis. Non poden ser esas as luces de Navidad de Vigo. Está Vigo vacío, sí, a verdad que sí. Pues a ver si encontramos un sitio bo para que me saque algunhas fotos, rezando para que algunhas sala ben e pode subir así un pequeno carrusel. Un chiquito carrusel. Pero, a ver. Po jardín, sí, estamos indo pa ali, de feito. Hola, Alexia. Hola. Que tal, Alexia? Alexia últimamente está falando máis. O sitio dos donos. Suele ver todos os streams, ou casi todos, polo que teño entendido, pero pouco fala. E últimamente Sí. estás animando. Ole. E destes lle vi, moi ben. Sí, claro. Os que están aí sempre do ollo. Que ben, que guai. Jo. Están todos perdidos na turbo rotonda nova. Que rotonda? Eu non me entero de nada, Ah, de feito, enteroume... Jarrisa David, que ben, vai vir un extraterrestre a Terra. Sí, o en noviembre, diciembre hai un... Estou flipando. Non me enterei de nada. Non, eso non me apareceu en ningún momento, Pois, O dos donuts é Around. Está nunha esquina que baixa po jardín. Pero que hai donuts... Que donuts son? Dixo Iria. o dos donuts, sei calé. É uns, creo que che vai gustar. Sí. Bueno, podes contar o chat. Estuvemos, onde estuvemos? Tuvemos nunha feira vegana. Sí, nunha expo vegana. Nunha expo vegana. Sí. Cuidado, A comida bastante boa, gustoume. Mira. Mira, Merce, mira. ¡Oh! ¡Qué chulo!
Jaiba! Acabas de cheirar a jabalí. ¡Qué chulo! ¿Qué es esto? Guau, voy a sacar una foto, voy a pasar a Cristian. Esto de ramen. Meu, está guapísimo. Está moi chulo, ¡Oh! Home, se queres despois... ¡Mima! ¡Mima! Iri, este non viñemos, Creo que nos equivocamos. Ok? Mira, One Porque Piece. Iri e eu viñemos a un a Vigo, pero non era este. E nos equivocamos. De Jujutsu Kaisen tamén. É de Kimetsu no Yaiba. E mira, de Dragon Ball ali atrás. Ai, que chulo. Mima, que dan aquí de comer, a ver. Merce unha nena feliz agora mesmo, di Uf. Alexi. Mira, É de mira. ramen, é de ramen. Como Xa de sei, Naruto. Mira, mira. É como de Naruto. Si vamos... A ver, se queres eu comolle despois un destes, porque despois do que comimos na feira vegana, eu quedei con fame. Vistes? Tamén se digo, Que pasa? moi hipócrita pola parte dela vir dunha feira vegana e agora querer un destes. No, no. No. Que ali estaba, oh, riquísimo. Todo riquísimo, No. vegano. No. Probamos un queixo de anacardos. Con eso te digo todo. Para. A min este sitio gustame porque me gusta o anime. E o ramen, bueno, pois é unha comida que salen nos animes. Está guai. Ahora mismo a xente da Expo Vegana debe de estar... Como Non se tal. di? Como se di? Decepcionada. Decepcionada. Hostia, David, tamén te digo unha cousa, fillo. Si tens que estar 15 segundos para buscar a palabra no teu dicionario de decepcionada, hostia, o nivel é bo. É que O nivel é de primaria. Sabes mijo. que pasa? Que eu non me Cuidado. decepciono porque non son vegano. No, pero estaba moi bo, estaba moi bo. Estaba a ver, é unha cousa O nova. único que non me gustou foi o queixo de anacardos. O sea, que es- pero, joder, mira, podemos ser sinceros, é dicir, eu, por exemplo, eu reconoxo que a comida non estaba mala, está rica, porque, pois, sabe ben, non che vou dicir, non, sabe a culo, pois non sabe a culo, está rica, pódese comer. O que pasa é que eu, personalmente, nunha carta variada, si che dixo que o que comín hoxe, probablemente non o comera, ou non o pedira como de primeira opción, sabes? Que era un burrito. Ah, bueno, o que sí que hai que falar do puto burro. Era unha animalada. Era así. Xa podes aprender o do Así. kebab de Porto do Son a encher o kebab como burrito ese. Era unha puta animalada. Así Cuidado, de gordo era o burro. Cuidado. Claro, eu comí mitad, e claro, é todo proteína, son carbohidratos proteína. E olvídate, non podes porque tes o estómago cheísimo, tío. Pero bueno, despois probaste só açaí. Açaí. Açaí, que levas Açaí ou açaí? Açaí. Açaí. O sea, escríbese con C Sevilla. Viña Pero levas sendo por aí. un helado de frutas de toda a puta vida. Bueno, pero Estaba bo. pero que é o açaí? Explícalle a xente. Non, Que açaí é- buscamos? Dixéchesme ti que era algo dunha palmera ou algo así. Son unhas vallas típicas de Brasil. Non sei por que se puxo de moda, verdad? Supoño que é como probiótica ou algo así. Espera que leo o chat. Pois como todo, verían 4 hipster comerían, no? Pon ir, eu non quero ir, gracias. Son como os bols de yogur, claro. Ves, a ti, o sea que a Davis gustoulle que era o açaí en plan en helado solo. Sí, E a claro. mí, por exemplo, non é un sabor que diga, uff, está buenísimo solo. Pero nun bol de yogur, pues sí, está rico. Hai que cruzar. Sí, espera, que me vou poñer por este lado, así. Va, semáforo, mira por aí. Xa lle gustaría en Bertamirán ter semáforos así. Pero se Bertamirán son que o que máis ten son semáforos. Tamén é verdad. Oh, cantos semáforos ten Bertamirán? Pensei que Ten te 30 semáforos. Pensei que te ibas a meter ca zona. No, bueno, métome con brión. Como? Por unha vez voulle dar a razón a Davis. Puxeron de modo uns hipster. Sí. Eu teño açaí de Procis. Pero que tes exactamente? Ir en plan, açaí rollo desto que é como un sirope. Only el Martín. Que non vos atropellen. Está para pasar. Está de verde, sí. Non, verde tú eu, despois de comer todo o que comín. Ah, o helado. Vale, pois a Davis eso gustoulle. Eu prefiero o açaí cando é, pois, eso, nun bol de yogur que che trae, pois, os teus anacardos. Esto é a comida de verdade. Que tens que dicir? A ver, é que parte da base de que nunha movida vegana non vai ter, bueno, nin carne, nin tampouco vai ter ovo, non vai ter queixo. Nada. Quítalle varios ingredientes, evidente. A
ti tamén che gustan estas guarradas, A min, Son eu guarradas. como todo, xa che dixo, eu menos o queixo ese que sabía a pez. Ah, conta do queixo, claro que che contei. Claro, a movida foi... Písalle mal, neno. A movida foi... Que pasa? Fíxolle máis, neno. A movida... a movida foi que era o mítico puesto pequeno con un tipo que estaba aí como... Para onde estamos indo? Para o parque ese. Sabes que está para ali? Sí, Seguro, claro, vale. eu non me Porque perdín diría que nunca. Diría de que... Iria... Que cala a boca. Que eu nunca me perdí. Respetando. Vale, pois Vale. Iria... Falas despois. Pero para lista, home, para David lista. pa profesor. Buenísimo. Que che iba a Si decir? foras profesor sería calade, non podes falarlle así os nenos. Bueno, pois despois falades. Que ti o mismo. Mira que guapo, mira. Esto, por exemplo, non había na feira vegana. Podía habelo porque non está morto. Ah, bueno, tamén é verdade. Home, claro, é que... Bueno, a movida é... Sí, aí o do queixo. A movida é que estaba o mítico puesto pequeno e un home vendendo os... Estás partindo a polla, Xo con sei, teu compañeiro. vendendo os queixos, sabes? É vegano. O home estaba vendendo os queixos que el facía. E claro, ven ela, pincha un queixo e mete na boca. E di, eu tamén, sabes, collo un queixo e mete na boca. Pero que pasa? Tiñamos o tipo de pé diante de nós así. Está moi bueno, verdad? Está moi bueno. E claro, dille ti que no, sabes? Eu, olvídate, meti o queixo na O boca. primeiro, o curado, direi que Horrible. non estaba tan mal. Estaba malo, pero o outro estaba moito peor, Eu mordín a lengua, mordín o queixo e non o chuspín por educación, pero estaba malísimo. O queixo ese estaba malísimo. Pero despois o resto estaba Está todo para bo. pasarnos, pero bueno, este Non, non está para pasarnos. Fai 2 segundos estaba para pasarnos. Outra cousa é que pola túa gaita dixas, pois non paso. Estaba para pasarnos fai 2 segundos. Que te digo en serio, Pois eso, que en plan estaba... Ai, creo que me vai echar con retraso, espera que vou abrir. Estaba o tipo ali diante de nós e nos comendo o seu queixo, estaba malísimo, non lle podíamos decir isto sabe a merda, sabes? A verdade é que o queixo dixo Pero moito que estaba desear, moi malo, que- moi malo. Estaba malillo. Vou dicir unha cousa, vou expoñer a este rapaz aquí, diante de todos vós, porque nós chegamos, bueno, xa pola mañán, a que hora te levantastes? Ás 9:30. 9:30, 10. Vale, eu levanteime ás 9 menos 10, que pois hora de sempre. Bueno, pois díjolle a Davis, porque xa me vía vir o percal por pouco non só, díjolle, eu desperteime, pero, vamos a cruzar, pero Ai. voume duchar con calma, que é domingo. unha ilegalidade, Unha ilegalidade. Y bueno, ti gravo para que me denuncie, imagino. E díjolle eu, voume duchar con calma. Sí. Vale, moi ben. Eu, claro, teñome que vestir, teñome que adesentar. Son, que hora era? Serían como as 11:30 ou así, mándame un mensaje. Que lo? No, dixo Como vas? como vas, porque eu tamén estaba facendo esas cousas. Vale, e canto tempo estivastes esperando por min? Eu, donde? A donde me colleste no coche? 20 minutos como moito. Porque claro, despois enviou un mensaje dicíndome nuns minutos salo. E aí eu aínda... Nuns minutos. Claro, eu aínda aí vestime con calma, lavei os dentes con calma, collín o coche con calma, Cantas veces me dixestes, estou morrendo ca fame, teño moita fame? Dimo. pero non che dixen desde o sitio, dixen ao largo da mañán porque polo cambio de hora. Bueno, va, que tiña moita fame ás 11:30, As 11:30 que serían as 12:30, porque hubo cambio de hora. A mí non me veñes co conduchino da hora, amigo. Non era. Ás 11:30 da mañá dixe, eu morro ca fame, non sei que. E dixo eu, Davis, A ver se quitan o puto cambio de hora dunha vez, porque a min eso jode a vida. Eran as Bueno. 11:30 da mañá e eu estaba a morrer da fame. Tanto cambio de hora e tanta puta polla. Para un momento, o tema. Chegamos a feira esta e que di Davis, aquí vamos a comer. Hai que ir a pola comida. Co cual está como ao final do que son pues, os puestos de exposición, tal. E veo os food trucks. E di Davis, vamos ali. Fomos ali e había como un puesto de, pues, donde comemos nós, que foron burritos, había nachos tamén, e pois había outros de hamburguesas. E, bueno, escollemos o burrito. E que pasou? Que despois fomos a por un zumo de frutas, que estaba moi bo, moi rico, moi rico. E que había un puesto de sushi, amigo, dun rollo de sushi. Rollo de sushi. Así. Pero eu digo o que lle dixen a merda. Falle caso a este. E Non ve un food truck, vai ali e se acabou. eu non me arrepinto porque sushi estou cansado de comelo. Eu nunca probara un burrito vegano. E polo menos probamos algo distinto. Mi madre. Quero sushi, pois vou mañán a Santiago e encho má sushi, sabes? Esto tengo 0,5. Con Iria. Merde, Sí.
casa del e pon o Lucas. Almorzaras, David. É verdad, porque este rapaz leva sin comer desde onte a noite. E non falamos das servilletas e dos vasos de plástico. Que os animalitos moi ben, pero as servilletas... A servilleta era unha cousa así, unha sábana. Os animalitos ben, pero os árboles me cago en Dios. E despois os vasos de plástico, deronnos uns vasos de plásticos que eu creo que podo reutilizar hasta que morra. Hasta que morra reutilizo ese vaso. Pero co millor o vaso ese é de plástico reutilizado, en plan é de plástico reciclado, sabes? Sí. Pero, a ver, a verdade é que o grosor do vaso era puta monumental, animalada, era unha puta salvajada. David non conoce a comida de media mañán, diría. E muiño pon. Mima, eu son capaz de pasar a mañán sen comer. O sea, as dúas Españas, sabes? Davis non é capaz a pasar unha mañán sin comer nada de nada. Pasei na hoxe. Comín ás 3 da tarde casi. Pero que 3 da tarde, muchacho, que chegamos ás 2. Que chegamos ás 2 e comestes ali. Que 3 da tarde? As 2 é pola tarde. Meu. Mira o espello que ve. Non me cambies de tema. É que non. Sí, home, si quedou o estado sin comer unha mañá. Pero as pajitas de cartón. Pero isto estivamelo falando ca pajita que che poñen no burger. Apetéseme un helado do Burger King. Do burger. Un sandy de chocolate. Busca aí o Burger King. Pero antes vamos ás fotos, que me interesa bastante máis, que se me vai a luz para as fotos. Ali non te crees que é moita luz, Ninguén pensou nos peixes. Alo vai o plástico todo para o mar. Pouco vegano pola súa parte. A ver, tamén me gustaría saber que era o que levaba o rollo ese de sushi, porque claro, o sushi é peixe, sabes? E se é vegano, o sea, se fora vegetariano sí que pode levar peixe, pero se é vegano non. Entonces non sei se levaría como... Supoño que levaría wakame, movidas destas. Esta calle está guapa, Unha foto aí no medio da carretera. No medio da carretera? Non veñen coches, se veñen de alá sempre. Se queres, se me das o móvil. Aquí non ven unha moto, tío. Bueno... Espera un momento. Pero, a ver... Para darlle o sabor... Alga fixo e sal rosa. David, fai desayuno americano con huevos, bacon e todo. Fai 2 picoteos a media mañán e despois xanta o mismo que unha familia numerosa. Quen días? Eso os días que non ten moita fame, sin cazo. Non lle fagas caso a David, ido po jardín. Pero hai boa luz a Iria, voume fiar de Iria, 100%. Vas po jardín. 100% fío me de Que che iba a decir? Que o millor tamola cajando nosco dos vasos. Porque se te pos a pensar, ti pagas 5 euros por unha bebida de esos, danche un vaso que che dura para toda a puta vida. Coño, pues como E non un vaso gastas máis. de plástico normal e corriente. No, é ser un vaso de plástico que as paredes eran de medio centímetro. Xa. E Tes si... fondos con portas blancas e paredes de pedra clara. Pero é que o meu problema é que no meu feed non Mira, me Iria, encaixa. mira que hai aí, Iria. Gustalle vídeo a Iria. Gustalle. Pois entonces cando... Das hamburguesas. Si vamos a Madrid, vamos a un vicio. Que teño vale para ir. O de Madrid xa fun. Estaba bo. Xa, pero ir ao mellor non. Iria foi comigo. Pois vamos os 3. Vamos. Sí, porque podo sacarnos vales. Bueno, Pero avisade. cando vamos a Madrid? Ten que... Pero non vas ir a Warner. Que me levas dando a puta chapa. Eu quero que ir a hai que Warner. Porlo. Decide, pero ten que ser un finde para que veña Iria tamén. Claro, e Cibran tamén ten que ser un finde. Bueno, claro, é que Cibran é o que tiña entrada realmente. Os outros temos que pagala. No, Cibran tiña entrada para Portaventura, pero estivemos mirando e sale tan caro ir hasta Portaventura como ir a Madrid, porque ao final Portaventura tiñes que pillar coche, as de Dios. David a Warner, mira David, eu non che entendo. Non Se sei. fun con ela a Warner. E subín en todo canto puiden. Eu en problemas familiares non me meto. A min cúndeme a A mí Warner. que me llame empresa. A min gustan as montañas rusas. Sí. E as rusas nas montañas tamén. É broma, coño. Sí que me gustan as montañas rusas. Que dixeron aí? Xa Riron me subiu. diste que tanto che gusta Madrid para ir outra vez. A ver, eu direi que a mí non me gusta Madrid. A mí non me gusta Madrid. Non me gusta nada. Pero ir a Warner Si solo aí... Si vou con, sabes, si vou con vos, pois pues sí, cúndeme ir. Claro, pero a mí... Pero, Madrid non me gusta. No, a mí tampouco. Pero bueno, se é para facer algo así concreto, sí. Tamén che digo que as veces que fun a Madrid era por rollo, vou un día porque hai que gravar X cousa, e día siguiente márchome. Ai, é eso, parque. ¿No? Sí. Vale, pois hai que buscar. É que ten que ser un sitio en concreto, porque ten que entrar a luz, tenme que dar sol. Vale. Porque ten que ter Mira, ali hai luz. un banco que dá luz, velo. Estou no vendo Meu, desde que aquí. sea unha merda de spot, David. No, non é. Bueno, pues nada. David, odio Madrid.
Madí. Madí, Madrid, odia Madí. Madí, odia Madí. Que facedes por aí? Pois viñamos a unha feira vegana. Quen está falando? E ora vaime pono Pac-Man style. E ora vaime sacar unhas fotos da vi, porque teño que subir fotos a Instagram. E pois así aproveito, exploto un pouco, sacame unhas fotos. É que a xente non sabe o lore do teu feed e o meu. Pois que somos el yin e el yang. Non hai nada máis. Ela preocúpase moito por como é o seu feed en Instagram, os porque colores, estén as ben. fotitos. Ai, de feito desde aquí, eu creo, non? E a min suda unha puta polla subir calquera cousa. Pero ese é o teu problema, porque eres así rarete, sabes? Non son raretes. En plan, si eu, mira, porque así colle como urbano, pero tamén colle cielo verde. É que a xente non me está entendendo, pero entendes? Aquí, Ti dime onde queres mira, por exemplo, eu que fago isto, mira. Eu collo a cámara, non? E ahora, por exemplo, bueno, que tamén está chea de merda. Ti imagínate, aquí, un pouco máis. Así, ves? Aquí. Velo. Ti dame o favor. Está lo vendo? Si, coño. Vale. Tense que ver o labubo tamén, Corto, che non che corto. Ten que ser de enteiro, eu diría. Pero dime como se ve. Un momento. Me cago en Dios, aí está. Vese ben, pero, o sea, veste lonxe. Queres que se vexa o desde tus residentes e servicios? No, vou tapalo eu. Aquí. A esquerda? Aí, non te movas. Cago en Dios. Hai xente que cobra por isto, Ti mira, estou facendo moitos, A ver, si che justo. cantos fixeron? Moitos. Meu, pero eso lo para mira sin cuadras ben. Non me gustan. Non me gustan. A ver. O sea, non está mal, encuadrado, pero podes cortar a puta moto que está aquí. Que fai isto? Que pinta esta Pero moto aquí, sabes meu? que hai algo que se chama? Non, Vale, no, vale, podela quitar. Dame, quito eu. Dame. Toma. Cago en Dios, quen aparcaría yo? Cago na cona. É que me queda mal o pelo, Dios. Pues sácao, rápate. Ai, espera. Espera, que creo que vexan a miña postura facendo a foto. Miradme. Espera, non fagas fotos É que non te enteras un carallo, meu home. Estou me arrombando, que foto vou sacar se estou Polo menos metendo mira pantalón como se ben? estou facendo e dime se van ben ou non. Dalle aí. Están mellores, non me jodas. Home, sí, mellor están, me rompendo pero... as rodillas. Como para que non estén mellores. A ver... Tense... Espera, teñome que... Espera, dame un momento. Espera un momento. É que me estou... Oh, Dios! Perdón, Davis, esa moto é miña, sí, claro, desde Suiza viñeches a aparcarla aquí, mamón. Non me digas unha cousa, aínda tes as patatas fritas dentro desa mochila? Non me enseñas. Sí, pero espera, déxame sacar unha foto antes. Compramos patacas fritas. Meu, porque estaba chea como unha burra. Mirade. Non sei que... No, déxame sacar unha foto Vale. antes, oh. Se me das o móvil, Espera un momentillo, que vou limpar as cámaras. ten patatas fritas guardadas na mochila. Chámase bolso. No bolso ese. No Louis Vuitton. Que me dera que fora Luis Vuitton. Espera. Merda, carallo. Ui, a ver. Sí, que non se quita a moto, vale? Despois quero unha foto, porque ves que con unha se me chega. No, meu, porque a tua cara para fotos é esta. Sí, claro. Mira, Vale, fixenche unha vale, foto ca miña cara. No, eu non subo o dedo. É que hai vento, é que... Que queres, que sople polo contrario? Que sople? Ves o labugo? Ahora non lle vai ajustar porque pasou a furgoneta. Hai un coche detrás. Acelera, me cago en Dios. Está. Ui. A ver. Oh. Bueno, esto es algo millón. Como que algo, non me jodas. Que non me jodas. Como que tamén, a ver. Non me gusta. Pero que non che gusta? Como salo? Pero pola foto ou porque No, sales mal porque... ti? Bueno, este sí está mellor, este está mellor. Que subí así? Estúpido. Bueno,
Eu non teño culpa de que... Enseña aí. Eu non teño culpa de que sale un puto coche. Eu non teño culpa. La madre que me vai parir. Vamos a buscar un sitio que teña menos aire. Por alá é máis bonito. Que estás sudando. Non coño. Ah, vale. A ver que di a xente. Co fácil que é ser feliz con tan pouco. Mira. Eu espero que esa xente deste chat que me este entendendo. Cuidado, coches. Que din aí? A ver, espera, é que non sei desde onde. A mí interesan os comentarios de Iria, porque me fijo que me está... A ti antes preocupaba, che, está calado. Supoño que ven polo feed, que quedara ben. Ahora, Antes. completamente. Anita, completamente de que me entendes, dis, no? Co por 2 salen Guccis. Pero non teño por 2, porque o 13 Pro Max solo ten por 3, tío. Ten por 1, ten 0,5, 1 e 3. Alejas un pouco máis e xa está. Xa. Si, guapo, desde la que facer desde Cures. Mira. ¡Oh! Encántame este sitio. A foto do meu perfil é aí, nese ramallo de aí. Bueno, eu creo que Ramallo non é, pero... Merde, por que non pos en Insta Vigo e miras onde sacas esa foto? Porque non me fai falta. Eu, mira, isto encántame. Encántame isto porque, mira, vou vos explicar, vale, para o meu feed de Instagram, porque si me seguides en Instagram teño verde, azul, verde e azul normalmente, como os colores principales. E aquí xusto colle un pouco de azul entre os ramallos, hai moitísimo verde, hai marrón tamén, e hai, pois, o que é por rollo, pois neste caso a cera que pega co outfit, que é máis rollo urban hoxe, sabes? Entendedes? Eu unha foto pa diante e o carallo. Tanto lío. Toda a razón do mundo, ves? Mira, vale, pois vamos a sacar aquí, Vale. aquí, vale? Espera. Aquí, non? Sí. Porque aquí además non hai vento, así que aquí van quedar míos. Queres que me agache ou algo? Pois depende canto de enana sala na foto. Si ves que quedo, que parece que mido 2 centímetros, pois chico. Na puta vida. Espera, que sale un rayo de sol. Aí. Sigue. Me cago en Dios. A ver. Estou facendo bíceps co pulgar. Salo enana, David. Pois se me poño de Túa pé. cara. Ainda No, sale. é broma. A ver. Mima, hai 40 iguales. Vouche matar. Pero despois bórralas. Xa, home, non pasa nada. É broma, estou me Dios, quitando porque xa non- imaginadesvos facer fotos de cando eran con carrete as cámaras. Ufa, Me falta cago 40 en Dios. cámaras. 40 carretes será. Sí, claro. É que, mira, vos enseñar unha masterclass. Vos vedes que nesta foto salo achicada. Por que estás me sacando foto Porque desde foi a arriba, primeira, tío? despois pregunteime. Mira. Despois preguntei, che agacho, me dixeche sempre salo moi pequena e agacheime. Ves? Que nas últimas estou... Ves? Ala, se queres vou... Esta ainda bueno, ainda menos ajustame unha de 50 que dixestes. A ver. Bueno, non está mal. Queres que che faja que Este está a que me ben. enseñou a facer Iria cortando a cara? Como cortando má cara? Iria díxome, fasme que se me vexa de aquí para baixo. Para o outfit. Claro. Pois sí, está ben, sí, claro. Iria, despois dísme que non quedo cas túas enseñanzas de maestra. Fotografías. Bueno, di. O raio estelar este? Eu non teño culpa de que exista o sol. É broma. Teño que poñer unha referencia para que saques ben. De Pinterest. Grábame. Sabes que, Iria? Teño unha carpeta en Pinterest. Ideas para fotos para enseñarlle a esta xente de quero esta foto para que se comparen, porque senón non se apañan. Que non se apañan. Toma. Cajo en Dios. Tanta IA. Cando será o día que aí aprende a facer Toma. fotos? Toma. E sácame algunha tamén, algo máis de cerca. Sabes? Aquí estou cerca, non? Aí estás, ben. Creo, pero que claro, ben pa min é mal pa ela. Me cago en Dios. Ti mira se te están gustando. A ver. Sí. Vale, pues xa está. Sí. Menos mal, amigo, porque os cuádriceps teños. O la bubu de frente. Bien, todo piquete. Canta memoria ten este iPhone? Moitísimo. Pois me cago en Dios.
vale? Moi ben, Davis, moitas gracias polo teu servicio. Moitísimo millor, hombre. Moito millor. Aplausos, chat. Para Davis, clap, clap, clap. Está facendo es gratis, aínda que se queixa a señorita. Non me estou queixando en ningún momento. Pois cando sea mal pa ti será ben pa Merce, Davis. O sea que canto máis sufro unha foto, mellor é a foto. Sale. Millor sale. Pois a miña é aquí, nese ramallo, de feito. Creceu o hijo de puta. Como que 3 euros? Creceu o hijo de puta. Ah, antes era máis pequeniño. Pois ahora tiñes que saco a foto aí. A ti. E repítela. E No. miras no. Saco outra foto. Non me apetece hoxe. Vale. 50 km na bici, ok. Agacharse para sacar unha foto. Doi matos cadrís. Puxo Anita. Xa, É verdad. eso é verdad. Pois en Navidad, todo isto está cheo de postos de comida de Navidad. Ah, é aquí. Todo isto, sí, pero unha burrada, deles. Esos son os luces de Navidad. Sí, claro. Pero poñen todo puestos, pero unha burrada, unha burrada. Vale. Está guai. Eu é que nunca vin a ver a Vigo. O sea, vin moi poucas veces a Vigo e nunca vin ver as luces. E ves, neste hotel 5 estrellas, Iria entrou unha vez a mexar, pa chamalle parva. Home, non. Ese chavala ten moita calle, tamén che dixo. Porque polo carallo vai ir un bareto normal e corriente. Pero mira, canto apostas a que dentro... A ti acordas da discusión do outro día de mexar en sitios públicos? A que... Canto te apostas a que aí non se sentou? Aí seguramente podes comer hasta sushi se queres no retrato. Vale. Aposta que queres a que non se sentou? Sentaches te Iria, no... No, 100%, mira. Pero tremendo baño, tío. No. Aí senteime con papel que estaba impecable. Bueno, veña, vale, con papel. Fallastes aí, Iria, direi. Fallastes aí bastante. Que é esa figura? Non sei. Hola. Hombre, que tal, Cristian? Que tal? Moi ben. Sí, isto é... Pois nada, está saludando a un colega. E quedo solo sin ler o chat. A ver, que decides? Mellor que o da miña casa, mentre non sexa o sireno. No, a ver, non sei que é como un pato, pero ten unha cousa detrás que parece un neno. Mentre non sexa o sireno... Ah, eso le xo ali. Pero non sei que imos facer agora. Canto levamos de stream? Media hora. Está Vigo vacío. A última vez que vin aquí, Iria, non sei se te acordas, estaba cheísimo. Ah, e mirade, aí están poñendo os puestos de Navidad. Ali ao fondo. Mítico momento de vome porque non coñezo. Sí, claro, o sea. Non vou estar aí eu, sabes? Pero por aquí é pista. Davis, entra en modo flor de cando ves un colega e se pon a falar con alguén que non conoces. A última vez este parque estaba cheo, Iria. Estaba moi cheo, está Vigo vacío, hai que vir un domingo, O que pasa é que vir un domingo queda sin nada que facer moi rápido. Pero sí. Que por certo, estábame acordando antes, cando baixábamos a costa, que Damiza vai me matar, porque Damiza é de Vigo, ou de cerca de Vigo. Non avisamos. É que foi moi rápido todo, sabes? Foi moi rápido, non tiñamos pensado vir pa Vigo. A movida foi que nos invitaron a merda esta vegana, bueno, merda, ao evento este vegano. A movida era ir ao evento vegano. Fixen ora un gilipollas. Por? Uf, porque che quería dar un susto e viña como así, como para correr, claro, porque non podo correr moito. Fixen un mal gesto ao pé. Pero ti, Ai, iso é normal. A quen pensas que vas a asustar? Só teño os nervios de acero. Eu asusto menos stream. Jardo, clipeste en edición, metes o susto do outro día, amigo, que cajou por el. Teño os nervios de acero, o outro día. No. Que lles decía que non lle avisamos a Damiza que Damiza é de Vigo. Ah, hostia. Pero decíalles que eso, que non tiñamos pensado vir a Vigo, era ir ao evento e volver para a casa, Sí, pero sí, a verdade fai un que sí. diazo, Este era compañeiro meu cando traballaba entre comillas Xa. na televisión de Galicia. A ver. Cando facía o Apago Candil, chaval. Ti Eu esa época xa non pillastes. Eu creo que ou salindo dela ou non me acordo moi ben. Claro, antes na Gallega había como un programa online que era o Apago Candil e xuntámonos, varios chavalitos así xóvenes e pois falábamos un pouco da vida, sabes, de todo. Este era un dos colaboradores do Apago Candil e tuvemos moi bons números. Unha vez superamos o lugar, amigo. Sí. En xente, flipas, porque despois resubíano
Despois, o sea, os viernes despois do lugar. Unha de xente, no especial de Navidad. Era unha locura, tuvemos como un 12 de audiencia, que son como 120.000 personas, sabes? Xa. Eso é unha locura. Este era un dos que traballaba comigo. No, a ver, eu non saludei porque eu non estou con o móvil No, grabando xa, de xente, sabes? sí, non Se non tiver o móvil, sí. Ves, é que a min buguease mo chat de Twitch, tío. Que raro, a mí eso non me pasa. A min sí, como peche, E hai mellor cobertura aquí que en Santiago, Sí. Sí, miro... O sea, dis que non se corta. Non sei que dis, Iria, sí ou de que? Non vou volver a facer o can, xente. Dixen que non iba a volver a facer. Eso é verdad, é certo. Cumple con a súa palabra, polo menos hasta agora. Sabes onde me gusta unha foto? Ai. Donde? Vale, dalle. Pero creo que vai haber moita contraluz, porque está aí o sol dando polo cu. Sí, Nada, claro. paso. Si te pos contra o sol, vai haber contra a luz. Eu que Ah, te... o dos nervios de acero, que tes nervios de acero, por eso che puxo sí o. Non os ten. Spoiler, non os tes. Non tes nervios. Asústome máis nos stream, en persona non me asusto tanto, En persona é moito máis... Porque non coincideu, e estos eran as madeiras para os casetos, non? Sí, xa puxeron casetos ali nos bichos. Os azules e blancos. Ah, sí! Pois eso, éncheno todo con casetos. Vale, todo. pero que son de comida todos. Hai de todo, hai de xabróns, de comida... É como un pouco vegano, pero sin ser vegano. Pero de todo tipo de cousas. Vos recomendaríades, chat, vir a Vigo en Navidad? Ti recomendarías? Eu depende. En fin de semana non, porque está todo petadísimo. Pero se podes vir un miércoles ou un jueves pola noite, sí. Porque... Sí, pero onde deixas o coche? Que o tens que deixar? Pois por donde deixamos o meu. É imposible. No. Non encontras aí un sitio... Ah, dille que lle fixastes a furgoneta. Ah, aparquei o toque, pero... Aparquei o toque tiño ferro dos... Como se chama? O toque. Un O Shibuya. Queres ir comer un Shibuya ahora? No, Entonces, por que te ríes así? porque me gusta o sushi, o Shibuya pues, está moi ben. Eu comía yo. Pero pouca cousa de picoteo, un rollito de sushi. Ti non? Un rollito. O sea, un par Un deles. rollito, non vas ao Shibuya, meu. Pillas unha Coca-Cola que che poñen de tapa. Molaba. Non che van poñer eso de tapa. Xa o sei, home, Ah. pero cundíame. Ah, xa. Pois non sei, subimos á calle. Pois, Por non ali sei había onde outro podíamos parque, ir. e había puerto. Vale. Non sei se queres ver o puerto, ti que Sí. che gusta a auga. Ríes. Sí, sí que me gusta, sí, podemos ir. Podemos ir ao puerto. Despois outra cousa que temos que facer, que seguramente o chat lle vai molar moito, Okay. é o de ir... Comprei unhas cousas, De que? pero por si... É que vedes, eu penso moito nesta xente e nos streams e no contenido. Porque como outro día, no último stream, o stream que fixemos na miña casa, facendo de sordos, cegos e mudos, cosiñando, dixemos de que podíamos facer un directo facendo skincare. Vale, pois eu onte, como tiña moito tempo, estaba en Barcelona, claro, fun a un Primark e había mascarillas de calabaza, en plan, ca forma, o papel é unha calabaza de Halloween, e comprei 3, unha para cada un, por se facemos. Cando queiras. E creo que pode ser gracioso, porque nesas mascarillas nunca queda, o sea, non vai ter forma de calabaza, a mascarilla vai quedar horrible, sabes? E creo que pode estar guai. É o que xa lle conto das caixas ou ainda non? Non sei. Como queiras ti, a mí dame igual contalo. A ver, chat, queredes un chisme ou non queredes chisme? Vos decidides. Se decides que sí, contamos chisme. Pa, eu creo que lle vai molar, moito, cando fajamos A mellor se o directo. conto creamos hype. Calao, pon Iria. Calado, vale, pois non o digo. As cousas non se contan hasta que xa están feitas. Xa, por eso mismo. Bueno, non dixas... Vai ser un stream especial. Imos facer un stream, imos facer dous especiales. Vale. Porque hai outro que vai ser un stream nos indo a un sitio que vai molar moitísimo. Pero hai que organizalo ben. Sí. Vale. Pero hai que organizalo ben. Hai que mirar fechas e todo. Pero... Ah, espérate, pero Non jódeche queres polo roaming. nesta calle? Mira que guapa esta calle. A ver, pasa como foto, ven. Se xa dis o roaming xa se sabe. No, meu. Que vamos a ver? Eu da calle 18 de broma, que fea. Ai, mira, David, tío. Pero se queres, sí, ponte. No, está, ven. Ai, Dios mío, é jodido entender as mulleres.
Cuidado. Foi a culpa túa ser amigo dunha. Eu creo que co roaming tes datos ali, joder. Daquela organiza Merce, non, a min dame pereza, o sea, non é que me dé pereza organizar, pero chega un punto que é un non comas. Pero co roaming en Portugal, xente, sabedes... Xa o dixeche, roaming, estamos en Galicia. Meu, ela non pode ser roaming en Londres, ou eres tonto? Bueno, en Portugal se pode facer stream. Que cagaste a ti. Bueno, home. Porque diga roaming é que pode ir a Tailandia e decir, meu, aí vas a ter roaming. Claro. Por supuesto. Bueno, eso contámoslo, que eso da igual. Eso ainda habría que falalo e tal. Que dixo? Diría, está me insultando. Datos ilimitados, si te pasas pagas. Entonces non son ilimitados. Serán limitados. Perdón, leí mal, e ibas a decir aí, me cago na puta. No, eso creo que non vai así. Eu tiña datos ilimitados en Portugal, Claro, pero eu, por exemplo, teño datos ilimitados en Vodafone, pero creo que Portugal sí que tiña roaming. Claro, eu creo que a tarifa que teño eu é Ten ilimitada. desconexión como en Francia. É que nunca estuve en France. Sabes? Non sei como vai eso, verdad? Nin estuveche nin vas a estar, creo. Eu a Francia non vou, Ah, pensei que dixías en Italia. Francia. Pero ti estuveches en Italia, mamón. En Italia sí, e E tú tiña... vas a decir que Nada, datos infinitos, como aquí. Hai É a mesma Portugal porque si ten. É que eu non dixen que tivera, eu penso que temos libre, o sea, igual que aquí. David, ti xa fostes a Francia. A Francia non fun na miña vida, iría. Ah, bueno, sí, é verdad. Fun un día, cruzamos a frontera, no coche, e volvimos. Bueno, pois tú estes en Francia. Sí, Gabacho. sí. Funciona igual que aquí. Eu cando fui non tiven que pillar nada. Eu como se fora aquí a Galicia. Ah, vale. Portugal é como ir a Italia, entón non temos problema. Eu pensei que sí que había algún Pero problema. a movida é que vaya para facer stream, sabes? Porque o mellor vamos é moi lento. Unha cousa que é internet, outra É cousa... Portugal, non o desierto do Sáhara. É que... No, o mellor vai moi lento. Que penses que os portugueses tamén farán IRL. Non Pero conoces a ningún stream en portugués. Pero ao mellor a nosa tarifa vai mal ali, eu que sei. É cuestión de ir a probar, Eu moito gosto de Portugal. Que bonito este sitio. Real Club Náutico, mira, é azul, é blanco. Non me gusta ese sitio. Ala, vai. Porque é demasiado blanco. No meu fin non hai un rollo blanco tan grande, sabes? Que bonito ese can. Que chulo. David, vas a Portugal, non vas a Chile. Xa, Evidentemente. Eu non podo dicirche que eu teño compañía suiza, pero a min non me cobran máis. É como se estuvera en España. Se tes 5G, tes a mesma velocidade. Eu é que non son experta en teleco. Ah, por certo, puxeronme router, mentras non me poñen a fibra. Teño router 5G. Pero eso irache mellor co que tes, pero ainda así irá mal. Tampouco é moi difícil, Buah, acabo de acordar. Mira, nesa piscina do Club Náutico foi onde fixen as pruebas para o de ir ao mar. O meu título de mariñeiro pescador, sácalo aí as pruebas de piscina. E acórdame do sitio porque é unha merda, sabes? Mi má, tuvera que vir. Oi, que hubo aquí unha regata. Sabes? Vamos cara lá, mira, dá o sol, hai barcos. Sabes que molaría facer moito? Que? Facer Cibranti e unha foto os tres para cada vez que fajamos IRLs. Para poñela de... Xa, unha portada. Xa. Claro. Porque, por exemplo, eu este vídeo resubo a YouTube, Pero non tes unha portada. pero poñolle a portada dos meus stream normal. Molaba distinguilo, sabes? Pero eso podes facer con IA nun momentiño, non? Cunha No, foto pero- dos tres. Pode ser, podo miralo, sí. Justo vos o meu labubu. Mira que bonito. Se tes 5G tes a mesma velocidade, David, vas a Portugal, non vas a Chile. Eso leí no eu fai 40 minutos. Pois non falaron máis, ou que? No, sí, pero ao mellor non che carga a ti non. É que nese móvil, non sei, no móvil no chat tamén vai algo. A ver, espera. Justo vos a miña sudadera nova, mira de por detrás. A que xogamos outro día no primar? Buah, outro día fixemos algo buenísimo no primar. Eso, podíamoslo gravar, era un contenido. Pois Nada. entonces non o digo, volvémoslo a facer nun futuro. E non o comento ahora. Pois non vai ser que che copien. Claro. Non, é verdad. Posible. Bo, tío, por que vai tan mal o puto chat? Me cago en puta. Ahora non me abre Twitch agora. A ver. Scooby-Doo, papá. Y el pum pum pum. Tedes que preguntar. Non sei eu se o podedes facer, tedes que preguntar por Iria. Ti crees? Pero non directo, Iria, con móvil, sabes, na man, sabes? É para gravar contenido, non facer directo.
se ve o dibuixo, a ver, trae. A ver o piquete de Davis de hoxe. Ole, memories never die, joder, macho. Buf. Sudadera de hipster, diría, No, foi falar, oites, foi falar. Eu levo un piquetón hoxe. Ti salto o carril bici que te van a atropellar. Ah, vale. Levo un piquetón. Mira, levo un pantalón Que é eso de piquetón? de piquete, de levar piquete de... flow, ¿no? Flow, en plan... Estos vocabularios da xente nova. Tes 40 anos, Vocabulizan dunha forma. Vocabulizan. Hoxe pola mañán díjolle, espérate Davis, vou con calma que me teño que adesentar. Era a palabra, dime este. Ulala, vaya vocabulario. Vaya léxico, dixo. Bueno, dame igual. Es que Adesentar. Ti pensas que unha persona de 20 e pico anos pode decir adesentar e quedar tan pancha? Adesentar. Da igual, se é para subir a redes sociales en perfil público deberíades preguntar. A ver, sí, para non meterte moito follón, sí. Si non se ve a marca, Claro, non sei. Non sei como se podería facer. non che van mal que eles ven de ficialle, sabes? O mellor deixen de facer sudaderas con cartel detrás. Cuidado. Gigante. Ti eres entonces das personas con 20 e pico anos que non di a miña habitación, di os meus aposentos. Quen carallo di ese con 25 anos? Home. No, mira, millor hecho. A miña alcoba. A miña alcoba. Voume adesentar. Eu, Iria, a partir de A ahora desentar, eu dixo, Iria dio. a partir de ahora cando quedemos vouche dicir, voume adesentar. Vou poñer a relucir as miñas partes nobles. Como non se ríe? A ver, meu, non é unha palabra tan rara, Davis. Que teñas o mesmo vocabulario que un rapaz de 2 anos e medio tontiño, pois non é o meu problema. No, pero sabes? eu falo ben ao xeito, non me adesento. E que dislo? Vou lavar os huevos, Vou voume macicalar. duchar. No, Home, cambio me vou. adeséntome é poñerte decente. Iria, enseñeille a Merce o sticker de veño nun rato. Ese é moi bo sticker. Pois me pasou É moi Iria. bo sticker. E Iria, tes os mellores stickers, tío. Encántame. Que falas ben? Bueno, mira. Eu só lle escuito meus avós. Só lle escuito meus avós. Home, O de sentar, vos sodes tontiños. Eu flipo. Mira que parte máis chula de ellos. non queres unha foto aí? Cos barcos de fondo? Sí, sabío. Ti... Falta vos calla de sentar mítico. Gracias, Anita. Gracias, Anita. Porque... Mira, tes flores rojas, mira. ¡Oh! Sí, pero esto no me lo que revise atropellan aquí. Mira, ven. Recorda que sale a miña sombra, Sí, pues faz para que non sala. A ver, ven. Telo. O sea, que lo ideal sería... Sí. Y es que por ahí estoy encontrando... Y eso es lo que dice el noroeste, ¿no? Me cago en Dios. Espera. Co por 3. Probamos, co por 3. Vale. Estamos como más centrados. Un momento, Que a ver se llevou eso 2 veces. Jolín, no pesa tanto, Me cago en Dios, aí está. A ver si lle valen. A ver. Valle, El por 3 non me acaba de gustar, tío. Este está ben, direi. é que se non sale a sombra, IRL de máster de fotografía. Ese non Que pasou ali? Ah, é o clásico, no, que marcou. É De- Barça Madrid agora. Nin puta idea. A ver, Eu non vexo fútbol. non podes intentarlo en por unha vez solo, Vale, ainda que veña. sea. Si se ve un pouco de sombra. Merda, dinlle retrato. Vas ter que cortar o banco ou algo, Bueno, da igual. A ver.
Esas teñen que valer 100%. Buah. Presinto. Ves, esta está moito mellor, Davis. Moi ben. Moi ben. Noraboa. Nada, Bo gracias. traballo, bo traballo. Dijo gracias eu, con 2 collones. Ai. É que hasta é domingo, porque senón sabes que me apetece? Mira, esta rapaza hai que ir polo carril bici, Polo carril bici atropellanche casi. Vámonos de aquí, ó. Ma, pobre meu. No, para ali xa non hai nada máis. Mira como me entendeu, vistes? Ao toque, amigo. Ai, Dios. Buah, é que iba a decir, podíamos comer algo, pero é que noto a barriguinha pesada, Eu digo de Que? Dis de... tomar algo suave. Que é suave para Non, ti? non sei. Un sushi. Un sushi é suave. Ti estás-me toreando, fijo. 100%, Creo non que me anda consta. todo máis vacío polo fútbol, que estará todo Cristo nos bares. Xa. Efectivamente. Sabes que me pode apetecer? Podemos ir ao que dixo Iria. Iria. Ti conoces un sitio onde haxa bubble tea, o de Kirios é unha enciclopedia, que haxa bubble teas, pero eu quero un de fruta, de zumo de fruta. Sabes, non quero como que probamos cando fomos aquí ao Vialia. Eu quero un de fruta, non, sabes? Aí está. Esa é a miña a miña. Comete unha dun ao canto. Dun ao canto. Eso non se come. Dun ao Pero canto. que son? Eu Judías? que sei, sí, dun ao canto. Dun ao 20. Unha, dúas e tres. 14. Uf, vale. A ver, é complicado coincidir. Home, que con... Podíamos lles levar as da feira vegana. Podíamos os levar, comeránse. Isto non é o acai, o açai. É xusto, rompiu. Solo todo de Vialia. No, Iria, podemos ir ao que dixeches ti, que creo que sei chejar. Cal? É un donde dan batidos e cousas desas. No, pero o sea, apetéseme un bubble tea de fruta, o sea, quero beber moita cantidad. Xa, traballade aí, buscade en Vigo sitios de bubble tea. Aí está. Ide ao Around. O Around é dos donos. No, o Around non é o dos donos. Non o que sei. dixo antes. Si, antes falou do Around dos donos. Pero Ah, se- está cerrado dos donos. Podemos buscar un sitio onde podamos beber algo, pero que xa está aberto, por favor. Buscade aí, axudádenos. Vai un gol, creo, ahora, ¿no? Está aí. Así sonan. Así sonan. Está cerrado dos nodos, olvidades. Parece semente das acacias. Vouche propoñer unha cousa. Burger King Vialia. Para beber. Un batido. E dentro poderemos facer este... O sea, stream podemos facer. Xa, Pero haberá cobertura. non creo. No. Deixame pensar onde está o Burger King. Bueno, está fora o Burger King, en realidad, igual sí, É que eu non sei. creo que É sí. a segunda vez na miña vida que veño a Vigo. Hai unha terraza, probamos. Ah, sí, vale. Veña, vamos. Pero una cosa, es que si no, No valía cobertura... Joder, é que non sei falar. Cobertura rara, diría, no... Pero Iria é arriba de todo. Chat, como van? A ver. Marcou Madrid, claro. Penalti pa... Cantos levan, Non vexo o 2-1, número. 2-1. Mi má, vin o 2 e pensei que era un 7. Estaba flipando, tú. Dixen, pero bueno. Gol, no jodas. Qué desagradable. Súdame a hype, porque realmente... Vale. Pois veña, volvemos ao Vialia. Vamos, todo por ali para arriba, despois a esquerda. Veña, dámosle. Quen foi? Canto, O Madrid, ese Madrid. canto aquí polo río baixo hai unha troita de pé a todo o trapo. Polo río... Que puta vergüenza Non me gritei, das. Das moitísima non cheguei a vergonza. gritar. No, Non cheguei a gritar. cala o pomilla. Buah, é que cando fixemos na catedral. Sí, no. Buah, é que quería coller o móvil, deixalo no changuei. Quero a opinión vosa de todos, porque estiven vendo os clips e teño dúas formas de facelo ao inicio do clip, o sea, do reel. Rollo, a primeira é dicindo, rollo, intentando cantar o cumpleaños feliz, ti parando e dicindo, esperade, vámoslo facer ben. E de segunda ao grito, ou de primeira xa ao grito.
No, tens que poñero 1, 2 e 3. Claro, pero que eso Parade, fixémolo vamos dúas facer veces. ben, porque crea retención con Vale, eso. vale. Está aquí. Pero, chat, vamos, mirade, vai haber algo bastante importante, que vai a ser a operación de que Davis gane un concurso de creación de contenido. Porque vai haber un momento onde vos tendes que apoiar o vídeo que suba a cuenta para que teña moitos likes, porque o hai que spamear, sabes? Hai que farmear moitísimos likes. Sí, pero eso ainda non o Por qué? comentei. O que? O do concurso. Bueno, pues Pero- digo que te vas a presentar. Non lle dijas a cal. Claro, non dixo a cal, seguramente me presentarei a un concurso que teño que enviar o meu vídeo. E o día que envío o meu vídeo, Exacto. ese non sei cando se publicará. E nese momento ides ter que dar like e comentar e as de Dios. Pero bueno, Claro. eso xa o anunciarei ben pa Pero eu a Davis pa semana, díxenlle, así. si quedas entre os finalistas e hai unha jala de premios, Iria, eso interésache. e hai unha jala de premios, eu propoño que se os presentemos ali vestidos de gala, como si este rapaz fora a ganar un putísimo Oscar, sabes? En plan, empiquetaos, pero estou falando de gala vestido largo, sabes? O sea, ti con traxe. Empiquetado tamén, ten que ser así. Eu vístome como queirades. Como se queredes. Se sempre comentamos e damos likes. Xa, pero creo que... Pero este non vai ser, non o vou subir eu, o sea, vai ser subido noutra conta. E xa vos avisarei, sabes? Claro, Pero tampouco tanto. Aquí facemos a performance como se este rapaz debe andar un Oscar. o vídeo xa teño editado e teño guardado. Non é dos millores que fixen, pero que tamén tens que entender que non podo subir calquera burrada aí, sabes? Polo que sea. Claro, non pode ser un vídeo. É gracioso. Desta baixome. No, Iria, por qué? Pon Iria, a ver, tampouco tanto. Jolín. Pero por que se baixa? Vale, cal é o límite entonces para ir empiquetados a recoller os premios? Porque, é dicir, como somos personajazos... A ver, en podemos sí- facer a contrario, ir en chándal. Bueno, pues no vamos. Claro, o sea, o rollo é como darlle a volta á situación e parodiala hasta un punto de que parece que estés nominado para un Eslan, sabes? Podemos alquilar unha limusina. E que de feito, isto, buah, como idea de contenido é boa, tío. Os Eslan pero ao revés, sabes? E o teu primer Eslan vai ser ese premio chiquito. Sabes? Despois ven o Eslan. No, eu non creo que gane nada, pero bueno, vai ser divertido, importante participar, como decía a miña abuela. E botar unhas risas. Sí, claro, home. Primeiro teñen que aceptar a proposta. O vídeo xa o fixen, por eso esta semana non vos subín un vídeo viernes. Iba a subir esta semana 3 vídeos, que tamén non vos podedes queixar, estou subindo hostia de contenido, Estou subindo 3 vídeos a semana. Estás traballando, sí. De cando do normal subía 2. Este viernes quería, pero non me deu tempo. Supoño que vos subirei un vídeo lunes. Xa está. Pon muiño, Davis, si queres ir de marca, deixoche equipación de Crocs, que é todo marca. No, ir a uns premios... No, pero te imaginas de ir rollo todos tripaloski, con chándal Adidas rojo. Sí, como Boyanga costaba, vale. Ese rollo. Pero no, non che pega eso, Non che pega eso. No, que a ti sí, ¿no? No, a mi pega. A nadie. Etiquetada, ben, vestida... Bien, bien. Con traxe da bici, tío. En calas. Sí. Toc, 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 toc. Subindo o palco ese. Resbales como isto unha hostia, porque outra cousa non, pero as calas resbalan que E flipas. David en traxe non o ides ver na vida, xa vos lo dixo. Non tes ningún traxe? Podo ir en camisa americana, vaqueros... Sí. Non tes ningún traxe? No. Como non va? Pero bueno, claro, que ti non sales ni nada. Claro. Iden zocas. Tampouco era mal, Que é eso? En xocas? En xocas, en riba do xocas. En riba de xocas. Sí, exacto. Americana chamalle un abrigo, xa mo dixo. Entrelle aí. Que fai aí, vaianos? Entrelle aí. Mira, mira o último, a fila última. O penúltimo aí vai. Poderos Claro, o dali, O da segunda fila. claro. Entrelle e pregúntelle, por que non tes unha foto miña? Non tes huevos. De can... Davis. Vamos.
É broma, coño. Vamos, anda. Pero por que está aí? Está guapo ese... Non é Ibai, coño. É quen? Non sei quen é, pero non é Ibai. Ah, pero que é unha coctelería, meu. Sí, é un local. Un café. Tar está guapo, Bueno, así moi rollo alternativillo, ¿no? Como chicastes, pensaste que iba a preguntar, como chicastes, amigo? Recollestes o cable? No, perdón, era broma, tal. Sí. Hello. Non iba a preguntar, de todas formas. Uf, nada que ver. Polis de la moda. Quen é Poli de la moda? Non entendín eso. Quen é Poli de la moda? Buah, fomos un evento vegano. E non fixemos o chiste, policía vegana a ver ese nabo. Buah. Perdes as facultades, creo, Eu o traxe solo para fin de ano. Estaba falando con Muiño que digo un americano e un abrigo son parecidos. Non, nada que ver. Nadita que ver. E Davis, cando dixen, bueno, pero teres que ir con un traxe e tal, dime. No, bueno, podo ir con unha camisa É un abrigo. e un abrigo. Eu, que abrigo? Por qué? Un largo hasta aquí. Pero é Negro. rollo de traxe. É rollo de, sí, negro e grueso de tela. Grueso. Así rollo Peaky Blinder. Ah, bueno, está ben. Está ben. Ese como decir que un porco e unha vaca son parecidos. Si, eu completamente el estrobe. Literalmente. Abrigo, merce. Pois non é un traxe. Eso dentro non vas a ter posto. Traxe hai que poñer un americano. Correcto. Cando Con non... la razón xa, Home, que teño domao. Cando non teñen Xa está ningún domado. margen de ganar, é mellor rendirse. Por Ai, ali. iso de Navidad, non? Sí, por ali á esquerda. Mira o árbol! Ainda está aí sin completar. Ai, pois mira, xa aproveito e vexo as luces apagadas, que do tal para velas encendidas é o mismo pero con luz. Non ten punto de comparación. A min é que a Navidad ven máis sudando, pero uf. A min gustame, a ti non che gusta a época navideña? Sí, o que non me gusta é estar aquí con 200.000 persoas. Claro, ao por mesmo eso che tempo, digo sabes? que hai que vir un miércoles Pois ou un imaginarte isto, pero con luces de colores. Esas luces sí me gustan, ves? Estas están bonitas. Pero son medusa. Sí, está chula. Esa está chula. Que se deteño la Virgen. Navidad ves festividad da vida. O sea, a mí gusta unha festividad, pero non me gusta, pues por ejemplo, vir aquí e ver, pues eso, 400.000 personas no mismo sitio, todo agobiado. A min eso tampouco me gusta, Ah. pero por eso mismo, se vimos algún día, hai que vir un jueves á noite. Tamén temos a sorte ahora mismo de que a 6 é de noite. Entonces, se ves un jueves, estar aquí a 7, vale ver todo encendido a 7 da tarde, sabes? Xa. E non fai falta quedar hasta 1 da mañá, sabes? Cruzamos e pa esquerda. Vale. Ti sabes para onde estamos indo? Sí, Por sí, sí. Vale. E outra cousa non, pero teño un sentido de orientación, A ver. podelle preguntar sempre. Sí. Outro día, que estaba eu con Brais solo no Discord, con Cibran, Ai, enseñámoslle non sei que ir, bueno, perdón. enseñámoslle desde o Google Maps a Cibran as pontes. E díxolle a Brais, a que che enseño donde nos vimos, o día que fun contigo na vida. Ah, Clavei na primeira. joder. Bueno. A primeira que quedou flipando, Brais. Que, por certo, non está no stream, non? No, non o vin comentar, estará vendo o fútbol. Bueno, direito que me empeza a ver un pouco o tendón de Aquiles, Xa, pola parte de esta atrás. callo ao fondo. Vale. Solo que quixen vir por esta porque non subes tan empinado. Uf. Mañán teño eco, a ver que me din. A ver Eco. se non quedo coxa para toda a vida. Eco. Uf. Non vas quedar coxa por un chat. puto esguince. Teño un unboxing para vos, que nos fixamos antes. Cal. O meu unboxing de hoxe. Mira, ven para aquí. Mira, aí xa. Ah, é verdad. Este é un secreto. Pero Unboxing. Que puto asco. ninguén me lento. Estúpido. Quen quere patatas? Están buenísimas estas patatas, É unha animalada. Como o primeiro día. Sí, é o mellor cando te sede comer patatas saladas. Ahora, gustaríame saber que carallo pon no chat, porque iría primeiro e xa vai dicir que puto asco, non sei que. Ai, que rico, dixo. Ah, no, pero mirad estas patatas, son patatas veganas. A ver, é que unha patata é vegana, Davis. A non ser que as restrejes por un porco.
No. Creo que hai moitas cousas así que, aínda que te parezcan veganas, si usan produtos... Porque hai químicos e así que ao mellor están feitos con cousas de animales, sabes? Home, pero unha patata é moi raro, Depende de como este o sea, como este o fertilizante que lle boten. Porque hai fertilizantes que ao mellor están feitos con restos animales. Que é unha patata da impresión que me acaba de dar o que acabas de dicir. Pero, home, non sei. Vos teño que beber, Pois non como las patatas. Non. Sabe o que me gusta moito? Que? O plátano frito, así. Sí, eso está que te cagas. A mí encanta. Eso está que- En Tailandia, uf. Eso está que te cagas. Eu tamén teño probado con sal. Caja polas patatas. Ti posme En plan- patatas e un plátano así que lle den polo cu as patatas. Pero as rodajas de plátano son do gordo de esto, sabes? Buenísimo, buenísimo, encántame. Eu as patacas boto ya bono de jaliña en descomposición e grasa de vaca rebozada, non te jode. É que Iria, gústame moito a sudadera que comprei onte. Iria díxome leva, e leveina. de feito, direiche que che quedan millor, creo eu. Os colores así claros na cara que os oscuros. Que os oscuros. Pode ser. Non sei que opinión terá Iria ao respecto, pero eu creo que a él, en concreto, séntanlle millor os colores claros, tío. Os marróns claros, sí, o color así gris clarito. Porque o color negro como que che entristece moito, sabes? Mira, Iria, Levo toda a vida dicíndolle que os blancos lle quedan genial. Eu é que non... ¡Oh! Que pena que este Temos que pechado. entrar aí un día. Que pena que este pechado. Está guapísima esta tienda. E poña Enseñoume blanco ir. nos streams, sí. Claro. Vale. Por que non lle faz caso? Vale, empezaros a facer os streams con roupa blanca. Podo miralo, podo facer... Por que non respondeste na miña pregunta? O que? Cando reveixas este stream, Buah. verás o contexto. Acordaste no stream do outro día que estábamos na Alameda sentados e ti dixetes que ibas a xogar ao rugby? Eu creíno. Sí, claro. Momento de ouro, Sí. Momento de ouro no clip. E despois xusto escoitas unha ambulancia de fondo e dice Bran, mira Davis, veñen a por ti. É épico ese momento. Que me decías? Nada, eso, que cando vexas o stream resubido saberás o contexto desta conversación. O sea, da pregunta que che fixen antes. Saberás que pregunta che fixen antes. A dos colores blancos, que por que non o fajo, non? No. Pois non me enterei, lo. Xa, no, que non sei. Que son villancicos xa, pero No, aí sempre hai alguén cantando. Ah, sí? Podes cantar ti? Non crees? Pero dis ti que ao mellor cúndeme máis facer os streams na casa con camisetas blancas? Sí, 100%. Voulle falar a Siroco, que me mande Claro. cúndelles, seguramente. Regalei unha sudadera que era miña grande, que lle queda genial e ainda ten na casa. Sabes que pasa? Buf. Iria, estás enfadando. Como chantou, amigo. Encántame cando os homes achican. Porque saben que perden toda a razón do mundo, sabes? No. Entonces achican. No. Dio, encántame cando fan como así. E se encollen, sabes? O que sabemos é que non podes luchar contra o inluchable. No, non é que sea iluchable, Davis. Pero sabes que é que non tes a razón. Nunca verás un caballero pelear contra unha parede. Wow. A- Iria vai sacar un arpón. Home. Ai, mi má. Sí, pero fai proba, e se non, antes de iniciar o stream, no OBS, poste unha camiseta blanca e unha negra, e ves cal che vai quedar mellor. No, si xa teño feito streams con camisetas blancas. O último de medo que fixe que me baneou o TikTok. Foi con unha camiseta blanca, non? Sí. E non crees que che A quede ver. mellor o color claro que o color oscuro? Pero é que isto non sei se eu expliquei en stream unha vez, pero eu si fago todas con negro porque a veces me cunde mezclar clips de días distintos. Por eso sempre poño camisetas negras. Teño un montón delas. Ah, vale. E, por exemplo, hoxe saco un momento gracioso de hoxe, un momento gracioso de onte e mezclos e non se nota. Xa, vale. Sabes? Solo se nota cando teño barba larga. Aí non podo mezclar. Se teño barba de 6 días non podo mezclar un porque estou rapado. Xa. No, é que cuidado, a parede eres ti, Dirio. Pero si, no de mirar. Claro. Pero si, eu 100% che digo que moito mellor colores claritos que oscuros. Outra cousa para facer deporte, bueno, pois aí, para comprar. Eu que sei, está ben. Canta batería me queda? Non sei. 45. 46 menos 1.
Eu axudaría a reventar a pausa, digo en serio, porque me desquisia. Mira, pero digo eu, o Burger King... Dano, donde aparcamos, ali arriba. Arre, me falta la Virgen que levo andando 30 kilómetros. Que 30 Ai, que é kilómetros? un contador para Navidad. Sí. E isto, a que necesidade ten? Non sei, pero xa pon aí Huele a 59. castañas asadas. Ali o... Que rico, encantan as castañas, tío. Ainda comín outro día. Pero non ten pinta de ter TPV. O contador de Navidad, mira. A 60 días para Navidad. Ese. A cota da Virgen. Sabes onde señala que acabo de ler? A donde? Onde vas a tomar polo cu. Xa o sei. Ah, vale. Xa che dixen, a cota da Virgen. A cota da Virgen, non sei. A ver, vamos a ver un debate. Que estamos no sitio ideal para ver este debate. Ti non crees que isto é excesivo? Sí, é que un día a Navidad vai empezar en julio. No, pero xa non falo do contador, falo de todo. Vos non credes? É que isto sí que é un debate interesante. En plan... A min gusta a Navidad. O sea, a min tamén me gusta como festividade e tal, pero non é como excesivo, por exemplo, que aquí a finales de agosto a xente xa está Sí. pensando na Navidad. Joder. Por eso che digo que un ano vai empezar en julio, a Navidad. É que cuidado, por exemplo, que ahora poñan un contador e que poñan 58 días, quen puxe ese contador? De Gref. É que claro. Mira, ai. tal vez. Sí, coño, estou ben. señora está esguizada. A María Ahora xa melloro, pero... se desconxela en novembro. Claro, sabes quen é María Carey? Sí, unha cantante. É que canta. Cancións. Pero non conoce ninguna? Sí. Seguramente sí, esta de Navidad que pon iría sempre. Pero... All I want for Esa, mira. Christmas is you. Sí. Hola, Gustavo. Que tal, Gustavo? Non empezan ca Navidad, empezan a prepararse para Navidad, non é o mismo. Vale, sí, pero... Sí, pues vai vir un ano que se van a empezar a preparar para empezar a prepararse para a Navidad. E van a empezar en Pero julio. digo eu, claro, porque nós, por exemplo, non vivimos aquí, sabes? Pero ti imagínate que vives en Vigo e que a finales de agosto estén poñendo anuncios e luces de Navidad e preparando casetes e movidas. E que en di finales de agosto di en setiembre, porque fijo que isto xa lo ha montado aquí un tempo. Dici, hostia, no? En plan, é como que non sei. O sea, a min como que non é que me agobiaría, pero sería como, joder, en octubre hai Navidad. Tal, non sei. Mira, 100 bits de Macnav. Moitísimas Moitas gracias por eses bits. Moitísimas gracias, porque ahora Merce dime que teño que dicilo con outro tono, non como un morto. No, home, David, donanche, sen dicir. Moitas gracias, joder. Non o tires así, dilo. Moitas gracias, Gustavo, por exemplo. Sabes? Coño, porque eu son así, pero... En febrero vamos tarde, sí. Hasta en Padrón puxeron as luces. Como? Sí, en Padrón puxeron luz, pero non compares. Puxeron Home, non, en 4 Padrón non luces. era 4 millóns de luces En Brión de Navidad. tamén estaban poñendo. Que dis? Mm. Se non é, mira, se o poñen a víspera de Navidad, porque ali... suda ya, entón a forma... Isto todo non o poden facer as 2 primeiras semanas de diciembre, que non lles dá tempo. Xa, a ver, entendo que tamén a magnitude desto, pois, bueno, supón, sí, non, empezar moito antes. En Pobre tamén andan poñendo, en Lugo tamén as están poñendo. Ai, que agobio, por Dios. Un día vai chegar julio, 31 de julio, Navidad. É que... Deberíamos, eu creo, de facer un especial de Navidad, David. Sí, eu por min se queredes, sí. Pero como facemos o especial de Navidad? Porque podían facer como unhas precampanadas, sabes? Pois... Sabes? Non vos gustaría, chat? Facer como unhas precampanadas. E avisamos o día e a xente, pues, si quere, pode preparar os seus lacasitos ou uvas e damos as precampanadas nós. Pode ser algo así. O sea, como Ibai, pero cutre. Pero recorda que ese día temos a carreira en Santiago. No, pero non dixo o mismo día de fin de ano, sino... Vale. Sí, no, como unhas... Sí, campanadas. Non sei. La mira, o Muiño regalou... Hostias. Hombre, Muiño. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Moitísimas 8, gracias, 9, tío. 10 suscripcións. Moitísimas gracias. Como se nota Moitas que estamos gracias, a final de mes en Suiza. Que grande. Moitas gracias. E Muiño tamén é un dos que está sempre aí, é un grande. Sí.
para botar prendidos 2 días empezan 10 meses antes. Sí, pero bueno. Mira, Pumita despídese, que se ten que marchar. Veña, Pumita, hasta Esta frase, outra. Pumita. Terás o stream resubido en YouTube. En Lugo foi por Son Froilán que eu vivo aquí e xa quitaron todo. Ah, vale. A miña pregunta, que estades facendo o Camiño Santiago? No, Eu estou tá ali, agotada home. xa. Ves aquele edificio verde? Pois a esquerda xa é recto, xa, o sea, xa llanea. E entramos no Vialia. Ves o edificio verde, está a 4 km. O problema é Vigo, que Vigo é todo costas. Si, para o tendón de Aquiles, mañan cando yo conto o oficio vai me aplaudir así. Quen era de Vigo? Xocas era de Vigo, non? No, yo casé de Lugo. De Lugo. De Vigo é un que mellor non sei se conocerá a gente do chat, Flexidine, que fai judo, Ni puta idea. compiteu a nivel Galicia. Pero este é Madrid. E si era de Vigo, pero así dos grandes non. Sonábame que Xocas vivira en Vigo ou era de Vigo, non sei. No. Estades en Vigo, sí. Estamos en Vigo porque, bueno, xa dixemos antes, pero viñamos a unha convención de veganos que está preguntando Gustavo. Sí, por primeira vez, Gustavo, probei un burrito vegano. Estaba bastante boa, verdad? Mira, que aí está. Quen está? Damiza. Hola, Damiza. Falamos de ti antes, Non conoces Damiza. esta calle? Falle un alto así. Falamos de ti antes porque viñemos a Vigo, pero foi de quentada, porque tivemos un evento cerca de Vigo, un evento de comida vegana. A movida era ir ao evento e marchar para casa, pero ao final quentámonos e viñemos para Vigo. A última hora, xa. Sí, porque era... Ai, mi madre, me home, cantos veces pasou este pola calle xa de viejo? Porque a movida era ir ao evento e pensamos que íbamos a estar como, non sei, 3, 4 horas ou así. Pero non, fomos, comemos, Unha hora e pico puestos, estuvemos. sí, por aí, 2 horiñas. Non era moi grande, pensábamos que iba a ser máis grande. Que Sí, dixo? non contestou aínda. Que pon? Tamén andades costa arriba, porque queredes. Que podías ir para o Valo e subir no ascensor. Tamén é verdad. Tamén é verdad. Jodeume, chat. É que eu non entendo deso. En plan, sei que como que che O ascensor que villemos antes, home, que a calle era de abaixo. Pero bueno, tampouco é moita costa. O sea, hai costa, pero tampouco tan Hoxe teño empinada. David de Fixio, que me está metendo unha candela pa o pé, amigo. Estamos indo moi suave, coño. Sí, bueno, activo Strava. No, aínda non me vibrou, o reloj víbrame cando camiño 6 km. Aínda non me vibrou, non andivemos 6 km. O sea, eu... É que tampouco é un dolor como tal, tío, unha molestia. Non sei Sei que como é, carallo tive ten. moitos esguinces. Pero nunca te tocaste o peroneo. Ou sí, nunca os mirei. Tiven jodidos, moi jodidos. Cuidado. O raro é que non estes coxo, mi jodía de hoxe. No, soname os tobillos, pero... Doíame. A min doíame esta parte. Que crees que puxo Iria? Esta parte de aquí. Moitísimo. Pero todo alrededor. Todo. En plan, doía, mira, levanto o pé, doía así. Sí, claro. A min E polo me lado doi. de dentro tamén, por aquí. A min tamén me doía. Sí, pero é normal, coño. Que crees que puxo Iria no chat? A ver. No, así ler. Pero de que contexto? Polo que estás falando dos esguinces. Que me dixo 1000 veces que o fora a mirar e non lle fixen puto caso. No, pero podía tamén poñelo, puxo. David, non é por ir máis ou menos rápido, pero a rapaza non pode andar tanto. Nah, está bastante ben, Está bastante ben. Tendo en conta que fai unha semana e pico, estaba en plan, vou morrer, non vou poder facer deporte máis na miña vida, non me vou... Bueno, vale, pero porque eu sou moi derrotista con eso, porque... Claro, eu tuve lesións, pero, por exemplo, ano pasado rompín fibras, pediste, vale, é unha semana, sabes, e foi unha micro rotura, e ben. Pero claro, eu despois tuve... Nunca tuve unha lesión que me obligara a parar así de 100 a 0, sabes? E bueno, a mí eso jódeme A edad, un mija. montón. Cando me esguincei o pé, este rapaz dixo, bueno, a ver ahora quen é o próximo a quen lle toca, porque só falto eu. E dixo este, non vou coller a bicicleta, amigo. Non collo a bicicleta. A min sona má rodilla, os meteles teñen falta de aceite. Que son meteles? Non teño ni idea. Serán como os rótulos, non? Cruza rápido aquí. Ai! Non é por nós. Ai, me cago na puta. Me cago na puta. Cajeime. Uah, espero que se vexa no clip, espero que se vexa mi...
Non salen alertas nos IRLs. Telo que configurar. Non de verdad. salen alertas nos IRLs. Telo que tens que meter, mira. As Pero quen alertas, dixo eso? Iria. Ah, vale, sí, xa sei. Sabes Vale. o que quero dicir? Sí, Telo é fácil de configurar. sí, un mirareino, momento. mirareino. O que ten cu ten medo. É que como ando medio coxa, Gustavo. A ver, eu non como dixen tal, nada, non sei se me nota na cara, pero desde fai 500 metros, 1 kilómetro, o burrito quere salir. O peso a mí fai moitísima gracia. É como que me está doendo o estómago. Tes que soltar lastre, ou? No, a ver, estou ben, pero é costa arriba e estou empezando a sudar frío. Estou ben, estou ben. Tiñes que ir por esa esquerda, poñenche mesmo. No, porque vamos para arriba, ti pensa, vamos para arriba de todo o Vialia. Si entramos no Vialia, marcha a cobertura. Vale. É hasta ali. O de que... Chat, ti antes dixertes, ves aquele edificio verde? Pois é ali. Mentistes, mentistes. Non mentín, podemos ir por abaixo, pero mellor cerras a cobertura. Davis, aí no Vialia está o poke ese que vos dixen aquela vez. Un poke. Non podo comer un pouco ahora mesmo. É que, Dami... Bueno, claro, é que volvemos a repetir, pero... Damiza, fomos a unha exposición de veganos e comemos un burro. É que literalmente era un burro, Me era o cago tamaño... en Dios. Era un burrito o tamaño dun burro. Sabes, era así de gordo. E claro, é todo proteína vegetal. Eso hinchas como un... Debe ser, pues, como un animal, tío. Pois, claro, ahora este querelle salir o burro para fora. No, Teno que levar a cor... Esto ben, dame dolores a veces, pero... Todo ben, home. A David gustalle moito dar voltas, pon sempre o GPS, por favor. Quen crees que puxo eso? Iría. Correcto. Xa estamos aí no Vialia. Uf, Aparte, hai que cruzar aquí, eu non se dixen. Dixo vos agora. Mira, Eu non que se dixen... bicicleta. Non, eléctrica. Meu, está guapísima. Esa non, Está mola máis. Ah, Que iba a dicir? Ah, eu non che dixen algo. mira que pon Iria. Ai, perdón, David, é que me encanta machacarte. Eu non vos dixen nada. Pero eu, como onte salín da casa e había bastante frío na Coruña, eu hoxe, porque onte fun a Coruña, Ah, vale. hoxe dixen, vai facer frío seguramente tamén e Vigo, e sabes que trouxen? Un puto plumas. No, a mítica térmica de deporte hasta aquí. Pois teño hasta aquí teño unha térmica de deporte. Pero como tes a térmica hasta aí? Hasta aquí, a negra esta, que é como... Ah, debaixo do pantalón. Sí, E que carallo che obriga unha térmica si tes manga corta debaixo da sudadera, meu? pero arriba non suelo ter frío tampouco. O sea, se levo unha térmica estas en inverno usar moito. O sea, pero é como un malló de ciclista. É como, no, sí, pero sin o culote. Xa. Davis, o burrito asoma o fuciño polo cu. No, coño. Dame dando o estómago, o sea, máis arriba, non é de cajar. Pon Il Canalla Rubens. Os baños do Vialia son luxo para cajar. Este xa os probou, amigo. Este xa é experto no tema. Mira, a ver, vou che ler outro comentario e dime que non puxo, Vamos a xogar isto a ver canto conoces o teu chat. Mira, vamos a mirar dos míticos, claro. Sí, tes cara de estreñido, sí. XDD. XDD, eso Iria non foi Gustavo. Sí. Sí que foi, sí. Vale, e agora, outro. Este rapaz non pasou ben pola cinta de creación do ser humano. Eso, Damiza. No, Anita. no, Alexia. no. Iria. Bueno, era difícil, ese... Si non me das máis datos... No, non había máis datos que darche. Ah, mira, el canal Rubens di vivo en fronte ao Vialia. E tes baño? Home, digo eu que si viva ali. Terá baño. Unha vez fun a casa dun colega e tiña moita sede. E entrei na súa casa e dixen, tes auga na casa? Ojalá chixera, no. No, non teño, un normal, algo así me dixen. Mira, pon da miza. Tes que facer unha sección deste, Davis, de adiviñar quen dixo que.
xogamos. Vale, ide poñendo Pero, frases joder, Claro, tedes pero que poñer cousas que coherentes ao que estén pasando. é o que soledes decir vos, porque Exacto. si ahora me di, eu que sei, Claro, non pode poñer o Gustavo... pois é que claro, non sei, pero cousas coherentes, vale? Así hai máis feedback, eso está guai. acabaronse as costas. Uf. Mira, bueno, claro, pero isto non o vas a adivinar porque é complicado. Pero bueno, Anito, Que querías cando marchar a casa mencionaste. son as 6:30. Bueno, vamos ali e bebo porque estou morta. Vale, sí. vale. E despois vamos. David, ibas a comer no Burger King. No. Bueno, no Burger King, pero pensei que o puxeras Como mal. moito, un Oreo shake. Pero no. Eso non o contemplo. Mira, perdón, que hora é? 6:30. No, é mentira. Ai, que non cambiei ahora no reloj. A ver, quen dixo que? En mayúsculas. Son as 5:30 que cambiou a hora. Xa, Que en mayúsculas, que non dixo? eso iría. Non sei. Si, non? Sí. Pon Lucas. Meu, actualiza. Claro, son as 5:30, home. Pero o reloj non enchufei ao móvil, e non se non enchufas ao móvil Claro, non non cambia. cambia. Quedou calva. A ver, tamén vos digo unha cousa, é porque, joder, porque nos levamos guai ao final David máis eu temos como a mesma tariña mental, sabes? A mesma tontería mental. Temos ese grado de enfermedad. temos o mismo. Pero unha persoa normal para aguantar este circo, coidado, E se está cibrán, mi madre. Que circo? Esto. Ah, o que temos nós, si. É Claro. que somos moi personajes. Mira, por exemplo, Xuntouse a fame que as ganas de comer. outro día Davis elevoume o oficio, bueno, pola mutualidade de fútbol, da igual, Nunca levoume o oficio. me reín tanto nun Vale, ficho. túvome que levar o oficio porque eu non podía conducir porque ainda non podía apoiar o pé. Elevoume. Por certo, meu chofer personal este de aquí, buenísimo, recomendado 100%. Levoume o oficio que chamou chocano? No. A mí ese indixo non me falla, acordadevos desto. Vale, pois fomos ao oficio e que pasou na consulta? Antes, a min dime a tipa que me atende por teléfono para darme a cita, díxome, bueno, pois tes lunes ás 3 menos cuarto ca consulta do doctor para a mutualidade. E dixo eu, vale, ás 3 menos... As 3 menos cuarto, correcto. Claro. Estábamos... No, bueno, era menos 20, pero ás 3 menos 20. E dime a tipa, sí, eu, vale. Pois chegamos ali ás 3 menos 20 e dinos a tipa que era para as 4 menos 20. Outra tipa ali saliu en plan, no, tú te equivocaste con os dous huevos E claro, a decirnos que nós nos equivocamos, como se non tiveramos máis que facer no día que ir ao puto mutua que era. e di este. Claro, marcha a tipa, claro, entendémonos solo con mírame, eu miro. E dime este, chego a ser eu. E díjolle, como dixes? Non me acordo, xa. Dixo algo como, e díjolle a tipa 4 cousas, algo así. Porque claro, ainda por riba, temos que comer antes da hora. Ir a Santiago, porque tiña que vir desde a miña casa, que me veu buscar el. Ir a Santiago, ir á mutua e esperar ali unha hora, porque non nos atendeu, A movida, o peor de todo foi cando a tipa nos dixo de entrar a esperar na sala onde estaba ela, non ali aguantábamos a pasaron risa. moitísimas cousas. Non aguantábamos a Porque risa. había unha música na sala de espera que era, bueno, non sei que música era, pero é que en urgencias tamén nos pasou, tío. Cando estaba mal do pé e me Sí. tiveron que levar a urgencias de Santiago, levoume Davis que Cibrán ao día seguinte traballaba. En urgencias había unha tipa enfrente nosa cunha bolsa de patatas que se estaba comendo como si literalmente a súa vida dependera deso, meu. Flipas. Claro, collo o móvil e escribolle por WhatsApp a David. Escribolle en plan, arre carallo, o próximo que come é a bolsa. Este, claro, é tontiño e ten a risa moi fácil. Entón empeza co... Ese ruido a mí mátame, sabes? Entón a ver quen aguanta máis a risa. Pois na mutua, en plan, sentounos a esperar onde estaba ela a tipa, e xusto, despois de 20 minutos esperando, chega un tipo chamado, eu que sei, José Luis. É que eso é. Chega un tipo chamado José Luis. Claro. E claro, eu non entendía por que a tipa estaba tan cabreada con Merce por chegar unha hora antes.
Cabrete se chegas unha hora tarde, pero unha hora antes no, sabes? E cando chegou José Luís, escribo eu a Merce por WhatsApp. Eu creo que o que lle jodimos foi o polvo esta con José Luís. Non aguantamos a risa. Non aguantamos a risa e empezámonos a reír. Era buenísimo. E tivemos que facer a mítica de estamos falando de outra cousa. Sí, e dime este partindo esa polla. E fai que me enseño o móvil apagado, tío. Enseño o móvil así. E dime, mira, eu meu, pero que me estás contando? Sabes? É que é así. Pero despois tamén a isto lle que sumar que, digamos, no noso lore personal hai unha persona que se chama, bueno, pues José, ¿no? Digamos. José Luís. José Luís, que nos fai moita gracia facer chistes sobre él. Entonces, é bueno, está bien. Pensamento totalmente válido. Ali, perdeu este perdeu porque o normal é aguantarse a risa. Porque eu tiña sudadera e tapábame así, sabes? Como si tuviéramos 14 anos e estamos no puto instituto na fila de atrás. Correcto. Esa é a sensación que me dá cada vez que veño con estes a algún lado. Porque é que é inevitable. No, e despois o tipo pretendía que eu entrara contigo a consulta. Non me chega a rirme aquí dentro como para entrar a rirme dentro do médico. Pues dentro, pavo, reviroume o pé. Doeume tanto, tío, que cando salín dixen, meu, está me latendo o pé. Pasei no mal, paseino moi mal. Saliu cosa cunha folla de ejercicios. E dou unha alta. E doulle alta, dixo, ti estás para xogar. Sí. E dime, seguidimo tipo, eu, sin apoiar o pé, entrando con muletas a consulta. Vai e dime, bueno, se non podes xogar 90 minutos, xogas 30, se non podes xogar 30, xogas 5. Eu, Pues bajamos. Vale. Que din aí? Espera, porque non se me está actualizando o chat, non sei se perdeu... Espera. No, cobertura. cobertura. No, está aí. No, está ben. Canto teño de batería? 30%, está ben. No, ahora iremos ao Burger King. Dices que é un animal salvaje, de estar encerrado nun edificio complícanselle. Pois o da mí. Está ali o Burger King. Imos pa terraza, ti pides o que queiras pedir, eu quedo co móvil na terraza. Vale, ti queres un Oreo shake? Non o sei, É que non teño ganas, a verdad. Eu quero beber, o sea, eu pedirei, pois... Non sei se... É que non me convence un ajo aquí. No. Pedirei un Nestí ou un Aquarius. Sí, prefiro un Aquarius. Davis, acabo de veros en un paso de cebra. Os iba a pedir de sacarme una foto, pero tiene el móvil sin batería. Vais a seguir Vigo por mucho rato para ir a sacarme una foto. Estamos no Vialia. Estamos no Burger King de Vialia. No Burger King de Vialia. Se ves aquí, sí. Sí. Estaremos aí sentados un rato e marcharemos. Vai todo Starbucks. Ai, aquí iría vas odiar, pero odio Starbucks porque non me gusta moito que é o café, sabes? Non me gusta o café. Gusta o té. Pero ten granizados e todo eso, que non son de café, Sí. Smoothies, sí, claro. Ah, pois sí que só había café. Pero igual a cobertura, podemos ir hasta ali e miramos. Vale, queres mirar a cobertura aí? Si, vamos vendo, si vedes, avisade. Vale. E si vedes O que... bebida de almendra, tía. Bueno, podemos tirar un poquinho menos tamén. Digo eu. Ou isto é unha jauría todo. Me falte Dios. Hai que criar os rapaces. Cando tes batería? De batería ven 30%, pero tedesme que avisar si non hai cobertura dentro do Vialia, porque non... Adiós cobertura. Adiós cobertura, pois nada. Vai que salir. Aí está. Bueno, penso que reconectar. Espera, voy mirar. Pero Aí está, xa está. non se creou outro stream, non? No, está neste. No, está perfecto. Vale. Pido eu aquí, si queres. Sí, no, pero eu podome sentar na mesa, joder. Claro, pero... Ah, bueno, aí dentro, dis. Aí dentro da terraza. Ah, vale, sí, está ben. Vale. Vaya ratos, no. Ahora vai ben. Mira, naquela mesa. mesa. Creo que vai ben. Vale, pido che un Oreo shake ou non queres nada? Non vai a ser que me do o estómago e... Sí, é que... Nesta mesa. Pero vai haber un cumpleanos aquí, Davis. Pois que lle den polo cu. Ah, pois cando griten un rapaz. Movémonos, coño. Dime se vai ben a cobertura aquí dentro. A ver, vai ben. Vai ben, oh. Vai ben. No, publicidade Está ben. Que
verdad. Aí, está ben, aí non se ve. Está ben. Vale, pues vai pedir eso. Vou pedir. Queres que che dixo esta po chat? Si, déxamo, estou lendo aquí o chat. Ti tes para pagar, entendo? Sí, dentro. De momento vai vendo, vale, perfecto. Pois si, non tiña pensado facer stream hoxe. Escoítase ben aquí dentro. Burger paga la promo primer aviso. Va. Suda majaita. A verdad que non me gusta nada este sitio, non suelo comer. David, chupa, a ver, está ben. Mal, sí que... Que di, Siria? Non entendo. Está moi guapa esta sudadera, Se estás escoitando o stream, para que preguntas? Tamén é verdad. Escoitase moi ben, vale, perfecto. Estame doendo o estómago, pero non é de cagar, O sea, é como... Non sei, creo que me sentou mal a comida vegana esa. Eu de feito pensei que tiñas o micro posto. No, a verdade é que teño que darlle uso, Comprei non se non os estou usando. Teño que darlle uso a eses micros. Está ali pedindo. Non enfoques a entrada que pasan nenos. Xa, pero que fago? Atrás hai un parque, sabes? Aí. É o mismo. Non é a entrada, hai outra entrada por ali. A comida vegana é tóxica. A min gustou o meu burrito, pero non o pediría de normal, sabes? Cambiar de mesa é top. Cambiar de mesa é top. Pero que non hai moitas máis opciones, Porque aí hai unha que vai haber un cumpleaños. Aí dentro non vai haber cobertura fijo. Home, ali dentro, pero igual non hai cobertura. Claro, que a movida é que non hai sitio, igual fora. En canto pille Merce, vamos para fora. Está ali pedindo. E a ver se esperamos a... Quen era o que quería a foto? Que non leí. Quen era? Ah, Goat Seco. Sí, pois esperamos a Goat Seco, facemos a foto e nada, despois tiraremos que tampouco queríamos ir moi tarde a casa. Si, nun ratiño vou ter que marchar de aquí, a verdad. Están entrando. Salimos, imos para outro sitio. Vale. Eso é agua, Anesti. No, é Aquarius. Viste que non pedín Coca-Cola? Estou non deixando, Vale, ben. Pero un aplauso por min, chat. Estou deixando de ver Coca-Cola. Eu que acabo de facer non fixen en moitísimo tempo, Vir un Burger King onde teño Coca-Cola ilimitada e non beber. Ui, perdón. Tamén a Coca-Cola daqui é unha merda. Sí, bueno, pero é Coca-Cola, é cero o Aquarius indo por riba. Si, nun ratiño vais a facer de noite, que a verdad, para ser a 6 da tarde é moita luz. Que non son as 6, que son as 5:30. É 44. Bueno, vale, sí. Queres unhas patatiñas? Non quero nada, non podo, Estás malo? Non estou ben, pero tampouco estou mal. Estou como no límite de que non quero comida. Sentoume raro. Eu espero que non cajes por ti, porque No. temos un viaxe que facer, Eu sou unha persona de unha única cajada ao día, a miña se foi. A túa xa foi. Pola mañán, sempre cajo polas mañáns. Pero se queres irmos a outro sitio máis tranquilo, porque aquí os nenos e todo eso. Había un sitio onde sentarse, pero non me acordo onde era. Sería na parte de arriba. Na parte de arriba, sí. Ok. Cun día meter unha pajita, pero... Pídelle dentro. No, porque son de cartón, non me cuesta. Que poñen? Nada, calaron. Mándelle unha Coca-Cola. Que fai ben, sí. No.
Que envidia esta xente co horario intestinal estable e constante, en fin. Eu sempre desperto, desayuno, vou ao baño e despois fago o resto de vida normal. Pero matemático, Non teño horario. Si, Gouki, sempre, a mesma hora. Despois mexo 1000 veces no día, non sei, pero Non o mexar outra cousa, non. Raro me parece que non mexares. non me vin casi hoxe. Mexastes antes de ir ao vegano. Solo bebín o... Si, solo bebín o zumo. Está ben, está ben. Pois si queres movémonos. Si, vamos, Sí. vamos. Que te partí o móvil? Vale. O levo eu? Non, non, este. Ah, este, sí. É como un reloxo suizo. Sí, que ai, non creo. Bueno, hai que querer así. Oh, lo que me gusta é o tobogán, Davis, podes subir o tobogán de arriba de todo, de baixo? Eu non teño huevos. No, hai moito neno. No. Mi máis rapidísimo. Guau, pero non podo, mira como hai que subir. Por favor, deixa peor que a Poseidón Rei. É increíble, tío. Outro día puxeme a pensar as cousas que facía de rapaza cando era moito máis pequena, porque, por exemplo, eu de pequena daba volteretas en calquer barra así, destes Sí. así de pasamanos. Flipas, amigo. Subía, jadeaba polos árboles, que aquilo era un mono, Mowgli. É a Mowgli era. edad a mí. Ahora, os collones. Vamos á parte dali, que hai sitios para sentarse, estamos aí un rato e Sí, dalle. E si vamos tarda, para casa. si tarda moito o chaval este ou chavala, non sei que era. Sí, no, creo que era chaval, pero non sei. Pero sí, claro, que veña para a parte de arriba do viario. Esperamos hasta en punto, por aí. Subir cun pé virado. Home, é que... Ah, non estou para subir Teño este ben viario. inclinado este. A ver, sí. Yes. Que opinades das miñas uñas? Unllas. Unhas. Ai, Non, unllas son un pouco a merda. é que unhas non se di. Unllas é galego normativo. Non. Creo que sí. Creo Como que vai ser unhas, tío? unllas creo que é en galego normativo. Ou polo menos eu tiño unha profe que lle dicía unllas. Ai. Sí que me cunde sentarme. E fai un close-up. Que é eso? Mal de ser. Teña un corazón, son as francesas cun corazón no medio. Francesas. Sí. Uñas francesas. Sí, Davis. Cajo no sol de Dios. Cute. Non te fagas eso. E se eu fago aquí en alto? Non fagas. Oni-chan. Eu empezo a cantar. No, para. Además non fixen alto, Ai, mira, hai un banco aquí. Sí, pero está en contra da luz. Xa, pero non é polo do lado. Sí, por o lado de lá ten que haber. Uña e uña son sinónimos en galego. Ves? Menos mal. E se eu vivo así? Uf. Arrisqueille moito ahora, Tes botaches huevos. Ali hai un banco. Solitario. Meu, o balade todo. O ovalado, non? Mira, meu. Cidades que son así moi bonitas de vida. Pero aí danos a luz, ó. O vengo ali. Canta xente aí vendo esta merda? 45 personas, Está ben, está ben. Merda, dicen 45. Anulo rima. 45. Merda. Pois aquí. Pero isto vai ser máis incómodo que Cristo. É que estos son de Kama Sutra, non? Este non é a movida que hai nos hoteles. Sí, sí, sona é moi. É rarete, non? Hai un aí, un banco normal. ¿Qué nota le pondréis a Vigo como ciudad del 1 al 10? Un 6. Ten mar. Direi, Buah. Ten mar. Co cual, súbelle máis o... Joder, más. Sí, pero bueno, mira, este tamén está máis Ahí está. aquí, non? Sí. Eu poñolle un 7.
Ou sí, un 6,5, está ben. É moita costa. Sí, É moi por pouco exemplo. práctica esta ciudad. É moita costa, tío, cuidado, Menos mal que alguén estudou no grupo. Puxo muiño polo que puxo Eu- ahorita. Eu estudiei, cabrón. Bueno, a ratos. Eu estudiei, teño 3 ciclos e 2 superiores. Estudiei. Que me teño que ir por só ter un ciclo superior? Pregunto. No, pero estudiei. Ah, vale, está ben, está Non a ben. ratos. Vigo está chulo, pero a mí agobiame un pouco. Quero ver como está. Dios, ao teu lado parece un gremlin, tío. Parece un labubu así, parece do llavero. Non me jodas. Coleccionista de títulos. É máis estudiado. Teño 4 ciclos. Joder. Que choraste? Non, home, eu non me queixo. Nunca me queixo de nada. Eso tamén, mira, ves, David é unha persona que poucas veces se queixa. Bueno, é que non ten punto medio, ou se queixa por todo. Claro, eu me pillas nun día de que me queixo por todo, como onte con Iria, que Iria me berrou, ou me pillas, Algo farías. ou me pillas en, Algo farías. en nada. Onte queixouse todo o día. Ves, eu dixen. Eu Ah, vale, pero berrouche porque te estabas queixando. sei, por todo me queixei onte. Home. A ver, vou abrir un melón. Un melón moi grande. Un melón do tamaño... Nada, vou iba a decir algo que xa sabes que iba a decir. No, bueno, vale, veña. Vale. Vos candides un bar a tomar algo, barra comer, que é máis grave. E dinche, que queres beber? E ti lle dis, unha Coca-Cola cero, ou 00, ou Coca-Cola normal, e che din, vale, e marchan. E tranche unha Pepsi. No, peor aínda. Traenche a Coca-Cola de 230 ml. A pequeniña de todo que con unha persona como a min bébela así do tirón e xa está, non bebiches nada. E cobranche case o mismo. Teñen que preguntar, joder. Sabes? Decirche, temos a pequena, sabes? Temos a Coca-Cola pequena, vale vos? Sí ou non, sabes? Pero decido eu. Pon, Iria, que che cobraron menos que unha normal. Pero da igual, porque cobranche a menos, solo 20 céntimos ou así, e ti bebes nada. Entonces, queres 200 ml é moi pouco. queres beber dúas desas e Mira, pagas 4 ou 5 euros. Dadevos conta de que para viaxar son 100 ml, e que é 100 ml, que é unha merda. 200 é o doble, vale, pero a mí parece un pouco estafa. De feito, si, home, por lei non sei se hai unha lei de eso, sabes? Pero deberíanche de avisar de, olla, Coca-Cola que hai é de 200 Claro. ml. A mí se me avisas, pois decido eu calo a puta boca, pero non. Pon, Iria, case un euro menos. Non, casi un euro menos nada, estaba a 2. Pero aínda así... Teñen que avisar, a mí parece moi mal que non avise. Porque xa non entro no tema de que pides Coca-Cola e che traen Pepsi. Así de veces, Pon, Alexia. Home, que pregunten, e se é un chupito na máis. É que non me jodas. E claro, a mí jodeume eso e iría, non che pode joder eso, que non sei que, é normal, eu non discuto porque sei que perdo. É verdad, pero... A ver, eu son das que quero que me informen. Eu penso que che deberían de avisar, de decir, meu, Eu penso non a Coca-Cola que temos é de tanto. É que Iria non entende que ainda que me cobraran menos por unha, ao mellor teño que pedir dúas para encherme. De cando da outra solo pido unha. E da outra pago ao mellor 3 putos euros e nesta ao mellor teño que pagar 4 e pico, porque pedín dúas para poder beber Coca-Cola. É matemática pura. Avísenche rollos, temos Pepsi, non Coca-Cola, pero se pides eso dancho que teño. Xa, pero non sei hasta que punto. Joder, que a mí me pareceríame mal. Eu, mira, ahora mismo, case de que traio, se ahora mismo vou a un bar ou a donde sea, me poño unha Coca-Cola de 200 ml, dígolle. Pero vai tomar moito polo cu, oístes. Efectivamente. Poncheira, que chapa juego, ratero de mierda. Pero que non é por ser rata, é porque me parece mal, sabes? A min, eu direi que tamén me parece mal, porque, É igual que cando joder, pido unha Fanta me traen un cas, ao revés. Pero pido un cas, que me mola o cas, e traenme unha Fanta, non che pedí unha Fanta. Que prefieres, casa ou Fanta? Cas. Ten menos azúcar, a Fanta é... Eu creo que tamén prefiero casa. Eu era das que sempre avisaba cando estaba de camarera, despois que decida. Claro, eu creo que Claro. é o máis normal, sabes? Porque, joder. Pero, por exemplo, tamén me parece... Porque non son fillo de puta, porque se fora fillo de puta, podíalle decir, por que me trouxeches esta pequena? E íbame a decir que non tiñamos grande, pois traeme outra cousa e jodes. Bueno, eso de poñerillo sí é verdade, Que buscas a puta Plenoi para non gastar 3 euros máis nunha gasolinera normal. Non é por eso. Non é por eso. Na Plenoil eu encho a ver. o que me sala dos huevos e podo encher hasta que a gasolina desborde, sabes? É por eso. Eu decido canto botar.
E obviamente, se é máis barato, pois todo ventajas. Que problema hai? Dío está indignado. Chega a estar cabrado ese día e pide a folla de reclamación. Solamente heino de decir. Pedístelo algunha vez a folla de Unha vez, conto vos a historia. Estaba cos meus colegas, con Alex, o que vai comigo na bici a veces. Fomos a Santiago, a un bar moi conocido de Santiago, que non vou dicir o nombre, pero é o máis conocido de Santiago pola tortilla. Xa non hai máis. creo que me contaste a historia, me parece. Era un día dun partido de baloncesto, dun mundial, e queríamos ver o partido. Que pasa? O bar estaba cheo, sabes? Solamente teñan sitios para comer, pero eu non quería comer, mais o meu amigo Alex sí. E chegamos ali e di o camarero, solo temos sitio para comer. E dixo yo ao camarero, pero en plan ben, e para meterme co meu colega, díxolle, porque estaba bastante regordete daquela, eu non vou a comer, pero este come por dous, si podemos ir po sitio para sentarnos para comer, sabes? E o tipo, vai e soltame, vete a vacilar a outro. Eu, pois non estou vacilando a ti, non estou dicindo nada malo, sabes? Aquí non coméis, me dice. Os pirais, ou algo así. Eu dixen, pois dame a folla de reclamacións. E o tipo vai e soltame. Non che teño que dar a folla de reclamacións porque non consumiches nada, de cando é ilegal eso. Ainda que non consumas nada, ti tes Eu creo que podes pedir. Podes pedila e tela que dar. Non queríamos lío, queríamos ver o partido e marchamos, pero se fora outro momento da miña vida, hasta que non me dera a puta folla de reclamacións non marchaba. Hostia, que liado. Debería de pensar que lle dirías... Pero que non ten sentido. Non, eu dixenlle, eu non vou comer, pero o meu colega come por dos, e nos podemos sentar ali atrás para tal, e o tipo todo borde. A mí non me vaciles, vete a comer a outro sitio. Pois dame a folla, e dixen, dame a folla de reclamacións. Non te tengo que dar la hoja de reclamacións que non consumiste nada. Levantouse co pé esquerdo ese día. Eu estaba por chamar ao local, pero queríamos ver o partido aquel. Hostia, vaya borderío. O tipo, en vez de preguntar, se entendeu mal, puxose bravo. Que tampouco sei moi ben que foi o que entendeu mal, realmente. Pero sí, un pouco rarete, Sempre lle dixen a Alex, arrepíntome dese día, sudarme o partido e pedirlle a folla de reclamacións, de non facelo, sabes? Home, que, joder, cuidado. Andaba co día cruzado, tipo, cuidado, Porque ao final non queres follón se queres ir a ter un plan normal, sabes? Xa. Pero que se non tiveramos o partido ese, pois seguramente pediramos guai. Se non che dan, tes que chamar a policía local. Sí, xa o sei. Probaches a darlle vento do norte? Que é vento do norte? Sona unha burrada, unha bastada, fijo. No, é unha caña, non. Unha aguardiente ou algo así. Non sei, é que eu non bebo alcohol, Lucas. Sonoume a mandalo tomar polo cubo. Bueno, tamén pode ser, claro. Unhas Que? Unhas hostias. Nah, eu non son violento. No. O día que o sea... Ti consideraste... Bueno, violento non é a palabra tampouco. Mira, eu considérome... A ver, atención. A ver. Como ese can. Está guapo, Está chulo. No, a ver, eu son unha persona que non vou pegar de primeiras, pero se me veñen a tocar os huevos vou me defender, sabes? Sea só home, muller, gato ou dinosaurio. Eu se me ves a tocar os huevos aquí non vou deixar que me toques os huevos. Tampouco vou dar a eu a primeira, vou ser a primeira persona en dar a hostia. Tamén se dixo, sempre o intento evitar, joder. Pero no instituto estaba a hostias todos os días, eu hasta terceiro da ESO. Eso era locura. No instituto peleábamos moitos, eran outros tempos tamén. Este tipo. No instituto andábamos a hostias seguido. Mi madre tamén contaba cada unha. Jesús. Pero de juntos igual sí. Sí, coño. Teño dado hostias, teño recibido. Recibí moitas tamén. Pero ti que fostes a eso ou un club de lucha. Meu, estábamos en Brión, había dous institutos. En Brión había o instituto vello, que estaba no medio do monte, ela xa sabe a historia. Sí. E agora está o novo. No novo é todo pijerío. Pero no vello, unha vez... A min, eu direi, unha persona, o sea, personas ajenas a Davis que foron a ese instituto, contaronme que aquelo era jauría, pura e dura. Pura e dura. Eso era salvajada. A nivel de que había xente que lataba e houbo saqueos en tumbas dunha iglesia que había ao lado. Que xa me dirás ti, sabes? A ese nivel. Sí. A min houbo xente Eso... que me falou... Locura. Joder, macho. Madre mía.
Hostias cayetanas son agora. A ver, tampouco creo que sea pijerío como tal, sabes? Solo que, pues bueno, xente normal e É corriente. pijerío, que a última vez que me enterei dunha noticia deste instituto, dous chavales de 16 anos que se insultaron e mandáronse expulsados a casa por insultarse. Está ben. Pijerío. Eu tampouco digo que teñen que ser como antes, que eu teño dado de hostias con colegas, sabes? E a pedradas. O Eu das dise- pedradas, eu- o das pedradas son a que estabades... A lanzarnos pedras. No, pero xa a no, meu, matar, pero... Donde carallo vos criades, meu? Na aldea, joder. Na aldea que facías? Non había móvil nin TikTok. Daquela era xogar e... Pero andar a pedradas. Andar a Mira, nós o que pedradas. facíamos cando en educación física estábamos dando badminton, en vez de pelota, collíamos pedras, chaval. Pero metías unha hostia a pedra que a raqueta de badminton, e claro, a pedra pesa pouco, e que hostia que lle metes? Eso ao é. millor 100 ou 200 metros, a puta pedra. Sei, Esa é tamén unha o fixen. locura, esa é unha locura. E tamén Eso non rompín sei que raquetas facían. por eso, porque as cordas rompían como nada. Sí, tal. Buf, pero coida, vaya puta animalade. Os de Noia eran menos brutos. No, éramos personas normales. Mira, no meu instituto tamén me acordo, non fun eu, participei dunha forma pasiva, estiven aí, presenciei como se vaciaba un extintor. No instituto me pegou. Vaciouse o extintor e foi ao despacho chaval e no despacho dixéronlle De lo que paja? costa rellenalo 5 euros. En canto saliu do despacho, vaciar outro extintor. Pagou des. Pero foron dos extintores de diversión. No, pero mira, no meu instituto tamén se chegou a vaciar un extintor e tamén se peleaba xente. Unha vez nas escaleiras do instituto de Noia, meteranse de hostias dous rapaces. E a salida tamén, ou ver así algunha gresca. Pero nada outro mundo. No que sí, no colegio, acabame de acordar agora, tú. Buah, aí sí que se lle foi moitísimo olla. Pero ese rapaz, eu creo que despois estuvo nun centro... o sea, estaba loco, Deses tamén tiñemos no instituto. O sea, o pavo colleu un lápis, afiouno Sí, e clavoulle na espalda a outro. Sí, Así, sempre pa, sí, pa, pa. sempre hai algo. E o pavo tiña a espalda che de buratos. Sí, sempre nos institutos hai un así. Eu creo que é como o Shiny, Eso, sabes? eso foi unha barbaridade. Porque chega ese a día de hoxe saberá apuñalar, porque cambio o lápis por un cuchillo meu. Sí, Eso sí. fora moi heavy, No noso, Moi heavy, moi no heavy. noso tamén había algún así. Buf, pero madre mía. A ver, hai xente para todo. Se non hai para todo nesta vida, pois... No, pero o tipo, mima, acórdome que ademais separaran as clases porque o rapaz ademais que como que se ensañara co outro e clavara o lápis no lombo e sangrar. Eu vin como levaban un profesor que me daba clase a min esposado ao Guardia Civil do instituto. E esa historia podeche contar mellor cando non estemos en stream, porque non podo dar nombres, obviamente. No, claro. Pero vino, o sea, vino como os propios ollos. Dous guardias civiles, o profesor no medio esposado e... Pero por facer non podes dicilo. Vale. Non podo decir. Eu abrí unha vez O na sea, clase. nada raro tampouco, o sea, delitos que suelen pasar, pero non nada de nenos ni nada disso. Vale, bueno, xa me quedo No, máis claro. tranquila. A ver, tamén che digo, delitos que Movidas. suelen pasar e que te leven esposado. Claro, delitos que está mal que pasen, pero non ten que ver con nenos, Vale. sabes? Nin con menores. Claro, nin con nada deso. Buah, no instituto. Acordades que había, tío, vos acordadevos que cando éramos máis xóvenes estuveran de moda como unhas gomas que eran así de grandes, tío, de borrar. Buah, Que era un taco, era un puto ladrillo. as Milán, Bueno, Milán eran, ou Milán. Sí. Pois un rapaz que era como o típico rapaz que isto era en todas as clases, que o rapaz que sempre tiña a novedad, sempre tiña todo ao momento, sabes? Que había unha goma nova, tiño el. Bueno, pois ese rapaz tiña a goma Tamén esta solía que ser era... un máis gilipollas, eh? Sí, correcto. Que era correcto, vai todo a man. Que tiña o puto bloque de goma, sabes? Que eres ti, tens que levar o estuche aparte para a goma, que non ten sentido. Bueno, pois puxéronse no cambio de clase, no instituto, estamos falando de segundo de eso, así. E no cambio de clase hai un follón ali. Vale, pois o tipo poñense a xogar a lanzar a goma duns a outros. Bueno, pois hubo un momento donde xusto a porta de entrada da clase había unha ao principio e outra ao final da clase. Bueno, pois xusto nun dos pases, xusto entra a profesora e meteronlle unha hostia ca goma na puta cabeza. Mima, foi. Ademais estaba o típico alboroto de cambio de clase. No, o escoitas un sopapo, pero en plan, pas. Todo o mundo se cala a boca, caeu a goma ao chan, a profesora mirou ao rapaz e
Fuera. No noso instituto, a jefa de estudios era a mítica jefa de estudios que tiña a fama de ser jodida, malísima con todo Dios. Iba un día andando polo patio e un rapaz colleu, deulle un balonazo, un balón de baloncesto, o balón de baloncesto foi polo aire, e deulle aquí na nuca, quedou inconsciente. Que dis? Redonda no chan, a tipo. Levantaron, chamaron a ambulancia, non lle pasou nada, sabes? Pero nunca me sentín tan ben de algo así. Mi má. En plan, jódete, é que era jodida, era hija de puta, Sí, E home, despois pero- encontrei un día por Santiago, saludoume con 2 besos. Non o espera, sabes? En plan, Esa quere pito. esa tipa, non Era sei. unha bella, joder. É que anche digo, Meu, bueno. pero en plan, eres borde no instituto, falaslle mal a xente, odiante. E verme por Santiago, a min violoume o cerebro. A min rompeume o cerebro todos os esquemas, en plan, quedas teso, pero non o esperas. Vela de golpe, hola, hombre, como estás? E dache 2 besos, E agora que dijo, sabes? Tamén sei de decir no meu instituto, antes que estábamos falando de pegarse así, acórdame unha vez, e acordeime ahora porque ti ao boxear, non sei se che pasou algunha vez ou... A ver. Eu acórdome de estar peleando con un chaval que a día de hoxe de Brión conozco así de... non é amigo meu, pero conozco, é un tipo normal, se me ve saluda como un tipo normal. Acórdome que nos peleamos no instituto e claro, ele enganchoume, eu resbalei para atrás, batí a cabeza contra o chan así. En ese momento deixei de ver. Ah, si é unha hostia fuerte na cabeza, si. É como que no momento de bater a hostia, Sí, apagas, vin sí, estrellitas, pero foi no momento, en plan, Sí, e volvín sí, a ver, e claro, o golpe non me doeu, foi unha hostia. No, pero depende do sitio onde che dé a hostia. Foi unha hostia como que me desactivou e me activou. A min eso pasou unha E vez. como nunca me pasou, Mm. puse histérico e puxeme a correr cara dentro. E despois, claro, o rapaz que estaba peleando comigo foi tan... que se preocupou, sabes? Sí. Imagínate como foi que o tipo acojonouse. E veume preguntar, estás ben, meu? Non te quería facer mal tampouco, sabes? Estábamos peleando. Sí. Nunca olvidarei, Mira, pero pon... É que esta é boa. Pon Anita, pregunta, vos erades dos que comíades a Joma Milán? Sabía que te cagas. Eso, trajala Sabía. non, pero roela. Eso era... buah. É que eu... No, mira, eu o que me gustaba moito facer ca Joma. Parece isto de toxicómanos, tío. Me gustaba moito, cando borrabas ca Joma, se ti collías as virutas desde, facías unha bola. Porque Sí. se pegaban, era Sí. como unha plastilina. Pero eso non metía na boca, No, Ah, vale. pero facía unha bola, pero así, Sí. así, a Joma convertida en bola. E morder o bote de tipes sin o tipe, solo morder o bote, sentir como se aplastaba. Ah, sí, hasta que se reventan a... Ese era o riesgo que corrías. Pero a sensación, Eu vivín o riesgo, amigo, non volví a meter na boca. a sensación de morder o bote en plan, isto pode romper. E mordíalo, vale, desta non rompeu. Buah, eso era ouro. Pero a Davis non lle daban de comer na casa. Sí, No, coño, polo pero a goma, o sabor, o sea, non é que me gustara o sabor, pero mordela era como... Era asqueroso. Eu o da Joma nunca o fixen. O do tipe sí. Eu os bolis tamén o roeo. Pero bueno, porque, pues, teño ese tic. Pero sí que o da Joma era bastante común, tío. Non... A mí unha vez roubar un pelo de sierra de tecnología, sabes? Que era un... Sí, sí. E pillaronme serrando unha mesa e xeva pola mitad da mesa, así. E creo que a profesora non se deu conta e pensaba que era unha pintada con bolígrafo, que non era que a mesa estaba furada hasta a mitad. Non me castigou, díxome, que faz? Eu, nada, deixa de facer eso. Vale. E deixei de facer, Buah, pero... deste chaval é que... Madre... Pero xa, a mesa, as míticas mesas verdes, se iba por máis da mitad, Cambiei-na. Chámame parvo. Ah, Cambiei yo. bueno, claro, me rompo a mesa, pero... No cambio de clase fun a de atrás. Pero está colle- feo, tío, romper as cousas non mola. Meu, era un chaval, joder. Xa, o que facía moito no instituto era no baño. Hubo unha época que a peña non sei por qué collía papel do bate E móllalo. e tíralo no Eso techo. é a hostia. Eso é a puta hostia. Estalactitas, Pero embrión. digo eu, Estalactitas. espérate. Atendeme un segundo. Como é posible que todos fixéramos o mismo cando antes non había nin Claro, jaipadas eso sempre me nin preguntei. móviles, tío? Como se coordinaban todos os institutos de Galicia cando non É que non existía entendo. internet Non para facer as entendo. míticas cousas en todos os institutos? Porque nós levámonos un cachiño de anos, Sí. É o mismo. Bueno, tampouco te pases, un Un cachín. pouco. Bueno, tampouco Un son pouco. un bello. No, coño, non me levas 2 anos, cabrón, Non, pero coño. joder, non somos 2 anos, 1 e 2 anos, No, sabes? pero esas cousas é tradición. É como Pero, ti vas é que non unha tribu entendo. de África e unha tribu do Amazonas e teñen as cousas en común tamén, son personas.
É como unha tribu. É como unha tribu. É verdad, joder. Eu a un que a cerbatana. Que a A cerbatana cerbatana do bolígrafo Vic. Que di ese? Eu que a cerbatana casi o mato. Fixenlle tragar o tubo de bolígrafo. Mima, verdad, que a acordo. puta cerbatana do boli, tú. Mima, metía esa bola, pero... E había outro tamén. Que unha, co de dar os chispazos co mechero. Sí, mítica. Que era o que Pero dá ese era dos chispa. malotes, dos que fumaban. Os que tiñan mechero, eu non tive mechero nunca. Bueno, xa. Eu era un desastre, porque como nunca fumei, non estaba no grupo dos malotes. Pero era terrible. E unha vez, un chaval vinlle facer unha técnica que eu nunca fixen porque me parece moi asquerosa, pero vine a facer en persona, era digno de un premio. Pero que era? O tipo sacou un japo de moco na man, fixo así, zasca, e lanzou desde atrás de todo hasta o encerao. Caeu no puto encerao. O profesor estaba Buah. escribindo e ves o japo, placa. Eso era asqueroso, pero eu presenciei-no e dixenlle, ole. Estou orgulloso. Spider-Gapo. Sí, colleu, non sei como fixo. Zasca. Se jolle, o encerao desde atrás de todo da clase. Buf, tío. Eso E claro, o profesor escribindo e cando chegou o japo dice, quen hizo isto? Vancho dicir. Buah, sabes que pasou? No cole estamos falando, en sexto de primaria, hubo un ano que durante un mes todos os rapaces de sexto de primaria non podían salir ao patio porque aparecera unha quejada. Espera, para. Apareceu un puto toreiro gigante nun mexadeiro, tío. Pero como? Buah. Non sei, Unha vez. pero castigaronos hasta que salir o culpable, hasta que xera fun eu. E poñíanos na salón de actos, onde se facían as obras de teatro e todo. Poñíanos ali a todos, e o director no medio dicindo, pues vais a estar aquí hasta que uno de vosotros diga quién fue. Non sei como é ahora, pero ti antes estabas no instituto e vías os profesores como se foran as SS alemanas. Claro. Eso era horrible. E o director xa No, o director xa... era alto mando, amigo. Buah, tiña que contar unha cousa olvidosa, non? Épica tamén, Do cajadeiro. Ah, non sei se che contei algunha vez no Instituto de Negreira, porque eso xa non era instituto da ESO, xa estaba estudiando ciclo de comercio, que estudiei ciclo de comercio en Negreira. Unha cagada. Pero non un truño no váter, non. Abrimos a porta do baño, eso é como se a persona explotara para todos lados. Eso era inhumano, o sea, chegaba a merda arriba. Eso tuvo que ser o retrete, porque non me explico que unha persona cajara así. Estaban todas as paredes cheas de merda, e claro, daquela non había móviles, non podías facerlle unha foto por recordo, sabes? Porque eso era digno de foto. Mete esa foto aquí, amigo. Eso non olvidarei nunca. E nunca lle encontrei explicación de como unha persona pudo soltar semejante cantidad de merda. Pero que foi por todas as paredes. Ai. Eu xa tiña que usar o de física para explicar algo porque que barbaridade. Ok. Ah, o da tela de araña. O meu xa eran castigos físicos. Aliaba na clase e me tiraba tizo ao borrador. A que a mí fai moita gracia os cheos de cajadas, tío. Fai moitísima risa. Cando é de merda, é o meu pic da comedia. Sabes que me pasaba Aí moito? explotou a persona. Sabes que me pasaba moito a mí no instituto, que creo que por eso perdí moitísima vergonza na vida. O que? Cada 2x3. A ver, eu direi, vou ser sincero. A min hasta segundo de eso vestía miña nai. A min sudaba a puta polla a puta roupa, sabes? A min como Instagram ahora mismo. O meu feed de Instagram era eu, a miña roupa. A min, miña nai compraba má roupa, eu usaba. Dábame a puta... David estaba na clase e marchaba a casa a cajar. Eso no instituto de Negreira, sí. Eso nos recreos. coño. No, porque tiñan meus pais un piso daquela ao lado do instituto. Entonces, eu nos recreos non quedaba no instituto, iba ao piso, cajaba e volvía. Bueno, movida. Rompín a hostia de putos pantalones todos por aquí. Eu era chegar ao instituto, chegar no recreo, romper o pantalón, pero roto, de que se me vían os gallumbos e todo, sabes? A primeira vez, morres de vergonza que non che vexa nadie. A segunda vez, bueno, pero que foron como 7 ou 8 veces. Sudan a puta polla. Bueno. Sudan a puta polla. Está ben. É o normal, non? Miña nai dixo, a roupa ahora a partir de ahora comprala ti. E jodeu, me tiñen que empezar a comprar roupa, É que ten os huevos moi grandes. Pode ser. Saiu de cu tímido, rapaz. Non, ahora suda majaita, xa me viron todo. Calquer día OnlyFans. Non é verdad? Non sabemos. Olvida.
Nós cun barreno do 5 petardo reventamos a tubería do colexio. Ai, Dios. Buah. Pero iso é moi heavy, Nós non podíamos levar petardos, nunca se nos ocurriu tampouco, era moi boas. Levar petardos ao instituto, No, que- iso está feo. Iso Sí, está feo. Está, bueno, é divertido. Está feo. O que pasa é que en Brión vendían petardos nun estanco que se chamaba de Rivas. Cando tiñas 15 anos era moi difícil ir a él, sabes? Tiñes que ter coche ou algo. Claro, pero agora... Ahora sí, pero ahora non vou comprar petardos. Bueno, non se diralo tú. No. No, pero nós no instituto así as máis heavies que pasaban eran así... No, despois tampouco había... Eu pasei non moi ben no instituto, non me arrepinto de haber repetido 2 veces e que me deran a eso xa por insistencia. Non me arrepentirei na vida. Foron anos de felicidade. Bombas fétidas sí que había. No meu instituto sí que puxeron moitas bombas fétidas. Flipas, moitísimas. Non, non tantas, pero sí que me acordo dun tipo que tirou unha na clase e a profesora de inglés que tiñamos era a polla esa profesora. Esa Sí. profesora, mítica persona que a día de hoxe sería capaz de ser creadora de contenido por esas ocurrencias que tiña. Dixo, tirachedes unha bomba fétida? Pois idela a comer. Cerramos todas as ventanas, as portas e deu clase 2 horazas co cheiro. Nunca me olvidarei deso. Uf, esa é dura, É dura, non volvimos Como tirar bombas aguantou? fétidas. Non volvimos tirar. Eso está ben, está ben. Algún non lle facía levar nada, xa o producía el. Ti imaginaste haber coincidido ti, Cibran e eu nunha clase? Xa dixemos outro día, eso é inviable. 100% inviable, ou algún acaba nun centro de menores, ou non sei, é centro de inviable. menores non, pero é que Repetiríamos 40 veces, macho. íbamos a estar pedindo cartos na entrada do Mercadona. Fijo. Move un pouco a cámara que nos fala. Ai, sí, a señora de atrás. Espera. Cago en Dios. Aí está ben, creo. Bueno, non sei onde está este chiquete. Non sei, se non ven, que se pronuncie no chat. Ten que estar atento el, non nós. Si non... Mira, vamos a facer unha cousa, por si non ven, tuve unha idea. Mira. Espera, Ponte aí. A señora. Cabrón puta. Pois gírate un pouco así, aí estás perfecto. É que se recorte el e se peje na captura. Claro, en plan que yo pida a Pero así é cutre, joder. Está todo aquí. Pono ben. Pono ben. Xa fai unha foto que se edite dentro. Beso ben. Sí. Como nos fotocall. Pode usalo calquera deste chat. A plantilla que temos por si non nos vedes ou Beso, señora. Cago en Dios. Bueno, mira. dixe que se Ai. levante. No, suda máis. Ai, pobre, Cago que en queda, Dios. que queda xusto na esquinina. É que é susto, é milimétrico. A ver. Aí. Perfecto. Aí está perfecto. Nos o colexio clausuramos 2 días a base de tirar 5 caixas de bombas fétidas. Este... Igual a señora quere participar. Podía contarnos algunha anécdota? A verdad. As anécdotas dos vellos sempre molan. Os vellos saben. Pero porque son animales, tío. Son personas. Son brutos. Claro. Aguanta aí. Mira, Javiotas entrando allí no balcón. Ah, xa pechou a ventana. Cerrou, home. Batería baja. Igual el señor... Non, home. Nos o colexio o clausuramos 2 días... Ah, vale, eso xa o limos. Falta Cibran aquí sentado, da esquerda. Pobriño. Bueno, pobriño no, que se joda, que está en Malta. Bebendo como un animal. Hijo de puta. Depois moito gimnasio. Botelle unha bronca outro día e díjolle: "Home, decídelle algo, rapaz, que fago o que queira." Ah, vale. Iría de Merce limpiando la bubu con chuspa. Sí, porque tiña como mancha, mira. Canto creedes que gastou nese labubo esta señora? Fome moita ilusión Bueno, os lavabos. pero canto creedes? Decide número. Bueno, pero se nos poñemos así, podes dicir canto Eu- se gastou Merce nunha figura de anime. Eu non o critico, O sea, que eu son o primeiro en gastar en merda, Son caros, son caros. 50. Son caros. Direi que non o pillei cando saliron, que o pillei dispois, entonces vale máis de precio de salida. Porque se deixaron de facer. No, este é de dos verdadeiros. Que ten aquí.
é de Pop Mart. E aquí a colección. Bueno, que non se ve coño, pero que sí, é de verdad. Foron 40 diría. por aí andaba, sí. 39,95 a mí. Por aí andaba. Pero é que é moi bonito. Mira que bonitos ten. Voulle comprar roupa. Vou vestir o labubu. Voulle comprar é que quero vestir o labubu cando pois poña o fito así e co labubu veña conxuntado comigo. Non vou decir nada, o sea, vale. Hai a veces na vida que tes que Hai xente aceptalo. que viste os cadelos. Non vou criticar. Eu vou vir co labubu. Non o dixemos. Eu tamén o faría, toma por... Non o dixemos. Nunca vin tantos cans xuntos como na conferencia esta vegana, Claro, pero eso pasa. Mira, aí tes a clave, porque hai moitos sitios que non permiten animales, e se os permites estaría así en todos lados, Nunca estaría vin- moito máis normalizado. Nada, iba a decir unha burrada. Nunca vi un animal ver como raros as personas. Habían cans aí que estaban en plan, que fajo aquí? O que mirou para ti O todo que, o rato. o que mirou para mí. Había un can que pasamos polo lado, estaba o can así mirando para Davis. Mientras pasaba, dime, está mirando para Pero mí. que non deixaba de mirarme. E a min, sabes? Girei, camiñei así, en círculo cara ao can, e o can. Que che fixen a ti, gilipollas? Literal. Animales permiten que vos deixaron entrar os dous. Correcto. Sí. Era su. Bueno, pero regalaron os cous. Era su o can. Sí, era. Era Wisma. Que por certo, Wisma voto de menos, Era teu fan. Respeto aos teus fans furros Davis. Efectivamente, máis respetito, máis respetito. O rapaz este que foi a Santiago despois. Veunos no paso de xebra, está cargando o móvil, ó. Está cargando o móvil. Botas de menos que che regale subs, non é el tontito. No, a ver, o tipo era gracioso cando falaba. Ainda que non me regale subs, molaba que este tamén, sabes? Home, hai un cariño, non? Hostia, que eu penso, falámoslo unha vez. O momento máis difícil de Twitch é cando non che ven nin Dios. Pero unha vez que abres e tes 40 personas ou 30 personas, como suelo ter de normal, é divertidísimo. Bueno, no stream do da cociña, aquelo non a salvajada, xente que había. 80 e pico, 90. Eso é unha Temos que locura. repetir outra vez cociñando, porque a comida dá moito xogo, sabes? Sabes o que podía... Sabes que se elabora moito os mukbangs? Que é eso? Nunca vistes esta xente que come cantidades ingentes de comida? Buah, pero... E foi como... Rollo... Non é rollo... Non che estou falando de ni cocado a bocado. Sabes que ese xa está enfermito da cabeza. Pero hai peña que colle pois moitísima comida Para e proba marchas. todo, sabes? Para marchas. E que foi un despolleveros. E que era demasiado caos. Ese stream foi caos. Ese Era stream caos. hai un clip que está guapísimo, que é cando ti me estás indicando onde tirar o atún, E ti... e hai 4 melocotóns e tiro no medio dos 4. Eso foi épico. Meu pro. É de puta coña. O que? O momento máis difícil é cando estás acostumbrado a ter un certo número e de repente algún día ves que non chegas a tanto, diría eu. Ese No. tamén é complicadete. Depende. É complicadete. Porque, por exemplo, eu onte, cando transmitín a Queens, tiña 1300 personas, sabes? Eso Me non é... cago en Dios. Eso non é un número normal nin de coña. Pero a ver, no meu tamén era perfil. o teu primeiro Claro, Twitch. vale, é o primer partido de Queens. Hai que ter moitas cousas en conta, pero esa cantidad non é normal, sabes? Non me podo fiar deses números porque non son reales, eso é, xa está, non hai máis. Eu penso que para mí o importante ahora mismo sí que jode ter menos números, obviamente, pero con tal de que tenes un número de 20-30 personas que estén aí falando, xa o paso. Eu paso ben, sabes? Claro, se che dan xogos, sí, obviamente. Ou se, por exemplo, estou orgullosísimo de que estiveches falando todo o puto tempo, sabes? Sí. Porque despois é outra, podes ter 20 personas e que non falen nin Dios. Sí, eso pode dar tamén. É que depende moito da comunidade que crees tamén, creo, sabes? Porque ti se fas unha comunidade onde estás xogando en silencio e non lle das pé a que les interactúen, pois a peña acabas acostumbrando a non interactuar e simplemente verche como se fora un programa en diferido, Xa, sabes? pero é divertido interactuar, coño. É divertido. Eu quise marchar para darche 3 hostias, pero aquí estou. Que fai iria collendo o coche, vindo bico solo para pegar? Hai que falar que Twitch anda dando por saco e se a xente non participa no chat, comeza a non contalo. Como?
Ah, polas views, que fai cantos directos fora? Fai uns directos que eu estaba de moderadora no canal. A que estaba de xogando? Bueno, non me Non acordo. sei, pero... Porque eu teño internet da baixa Perú casi, sabes? Que o meu internet está indo fatal últimamente. Pero as views de Davis, por exemplo, fijaime, o mellor pasaba de 20, por exemplo, Hoxe a están 40. estables, hoxe están estables. Sí, desde o móvil sí, pero desde o PC. No, Pasaban- máis, a 50, de Sí, 20 a sí, 50. De 20 a 50, de 50 mellor subía a 70, de 70 baixaba, pero así, pero rápido, seguido todo o sabes? É tempo. como... Pero eu creo que era eses días que Twitch iba mal en general, Solo notei eses días. Que despois, isto que dixeron dos bots, que a moitísima xente lle restou... Dos que? Dos bots. Ah, vale, ninche dos bots, eu. Hostia, bots, non sei. Dos bots, que a moitísima xente lle restaron moitas visualizacións. Sí, A porque... mí, eu non notei nada, o sea, eu non notei nada deso. Fai uns anos, mira, cando eu empecé en Twitch, había peña que che troleaba cos putos bots e ti tiñas que apelarlle a Twitch, porque A mí pasoume. Dúas ou claro, tres veces. Exacto. Que boa mierda, porque non dá moito... O sea,